Chicos, arranco este, o sea, arrancamos este tercer directo. Tengo que pedir perdón por la segunda pasada, problemas técnicos. Me obligaron a trabajar duramente, a grabar y tratar de resolver el problema. Lo resolví ya en el último coche. No pude dar la segunda, resubiré esa segunda pasada entera. Durante la semana pues resubiremos, que hay unos buenos saltos por allí. Y nada, ya tenemos el coche cero en pista, en breve llegará por aquí y a ver qué pasa. Estamos a 2 kilómetros de meta. 2 kilómetros de meta y a ver qué pasa. En principio, un par de abandonos por ahí. Pisco perdía mucho tiempo en la otra pasada, en una salida de pista y poco más. El tema es que hubo un problema técnico en la segunda pasada y se jodió. Buenas tardes, Adrián. ¿Cuánto te la verías? ¿A qué paró? Para cambiarla, es que los hay mayores. El día que se haga tiene que lavar. Ahí van. De momento creo que hay avería del coche cero. Así que esto... Vamos a ver. Pues venga, que manden lo primero y fuera. Mas el caso damos un paso para atrás, Vamos, está de malo colocado sempre.
no final da recta. Deu un carcross, chaval. Non sei o cuarto ou o quinto. Pero un 65, que o seu tipo creo que cando caiu, mira que chegou ao outro lado e pasouse a curva, saliuse fora pola cuneta, non deu parado. Non deu parado. Cuarto ou quinto será amarillo. Non, é o que trae as franjas de naranjas, negras, non sei quen. Baliño. Pero un pedazo salto. É claro, foi cando nos transmitiches, nos das traballo. Traballo, claro. Traballo, sí. Traballo, sí, pero creio que subo. No, esta semana subo todo. Vaya que te he tardado. La monté. Vas como el directo. Ah, coño, para antes. El día se organiza de Calvino. Sí. Claro, estás grabando de todo. Si decidiría arriesgarse en el ferrocarril, no lo hace. No va. Iba a morir. Tiene que ir toda la casa. La casa de Dios, pero... Está, campeón. No te ya. Vamos a ver. Traballo por tanto menos millón. No me da ruta. No creo, tengo ferrocarril. De momento non é de bloque. Moi usado. Meu pai está para ali, não. Ou vai meu pai ou vai meu irmão. Agora está no trabalho. Eu a minha tenho. Já que ferraram esta semana para a rapa. Vamos lá, a rapa. É o seguinte, perde. A rapa é... Buen nome, buen nome, Não creio que vai. buen nome. Está. No soy ningún Tiene que ser bueno. Marcaron que han pasado así, no va a verlo. Si fuera el coche, que me había metido el coche y la vi. No, está marcado ruta, por la que pasa por la miña casa. 36 euros por Sí, en un principio sí siguen en directo la radio Star. Voy a intentar conectar con ellos. A ver si lo he hecho ahora. No, Adrián, lo de la cámara se fue de la pantalla. Estamos trabajando con ella así. Creo que no tiene mucha solución. Se cayó el suelo, se rompió. Y esta es la zona. Tenemos ahí la primera cámara, esta es la segunda que estoy tirando yo. Para que la reconozcan en el salto. Y este recorrido. La ruta bien encantada. Tengo la primera cámara allí antes del salto. Y ahora se abrió el coche cero y parece que hay un pequeño parón. Es lo que hay. Pues había dos hoteles. Un poste que quería armar jaleo en el casa y otro poste que iban abajo. Iban para dormir, iban para un hotel de 200. Otros iban para Caracol. Ah, podía de carácter, porque no fuera más grande había sido para otro hotel. Seguramente. Como tinha pouca edad. Daquela eu iba para dormir. Bueno, pero nada, agora tamén no sentido canta. É aí, já. No, despois pasa de 35 xa vai para baixo, outra vez, Depois acaba de perder. acabas de joder.
Unha vez vello, non, unha vez vello, unha vez non. Pues veremos a ver qué nos depara esta zona. Luego ya pasamos a la zona de entrevistas, la entrada a parque. Y bueno, a ver cómo acabamos el día, porque ya os digo, la moral por el suelo. Una cámara rota, la segunda pasada no se pudo retransmitir. Hay días que es mejor, no sé. Pero bueno, vamos a confiar en nuestras labores y en lo que sabemos. Ya son unos añitos de experiencia en Cuneta e intentar levantar el ánimo. Pues Osorio comentaba en la radio por la mañana que problemas con caja y se veía obligado a abandonar. Rotura, sí, rotura de caja de cambios y no tenía para reparar. Lo comentó por Radio Estrada. Sería obligado. Dale el 1, repito, dale el 1. Dorado ponían que estaba indispuesto. Problemas, creo. Pero tampoco lo puedo confirmar. Ya salió Pisco. Porque a Javier y luego cortamos el culo. Ahí es la verdad, es verdad. Bueno, vamos a poner a los chicos de Radio Estrada en la retransmisión. 25 que con só unha xornada única, con dúas pasadas a mañá, dúas a hora que nos restan pola tarde. A mañá dábamos comenzo ás 9:30, donde na primeira manga quedaba Pisco, en segunda posición quedaba Javier Ramilo, en terceira posición Sergio Fernández. Tras la disputa da segunda manga mudou o cambio desta clasificación xeral, donde primeiro se sitúa Javier Ramilo, en segunda posición sitúase Sergio Fernández a 3 segundos, en terceira posición Pisco a 7 segundos de diferencia. Unha pequena incidencia tida no vehículo de Pisco, pois relegoulo a esta posición, o cal de alguna maneira pois a ver que é o que intenta pois de algo facer ahora mismo nestas dúas pasadas horas da tarde. Que máis comentar? Pois que a Copa de Carrozados pois está os irmáns Iglesias tras o abandono nesta segunda pasada de Manuel Osorio. En segunda posición Daniel Vázquez a 51 segundos. En terceira posición Enrique Castro con ese Mitsubishi Lancer Evo 5, situado en terceira posición de Carrozados a 53 segundos dos irmáns Iglesias e 1 segundo 758 milésimas de, en este caso, de Dani Vázquez. Esto no que respecta na clasificación
da categoría de carrozados. E xa temos tamén o noso compañeiro Alberto, que está situado aí nese complexo deportivo de Callobre, onde está o parque cerrado, o parque de traballo, a grella de saída e a liña de meta, con un parking bastante grande para poder aparcar a todos os aficionados que intentan chegar a esa zona deste tramo. Nada máis, Alberto, moi boas de novo. Moi boas, compañeiro. Pois moi boas, compañeiro, e moi boas, Mato. Acaba de dar saída o dorsal número 3, Damián Mato, e a verdade é que, bueno, xa estamos cunhas ganas e cunhas ansias despois de recadar polvos e de ver, pois, como iba estendo o transcurso do que é a xornada nesta cuarta edición do Rally Mix da Estrada. E a verdade é que, como ben comentabas, vemos aí a eses tres pilotos, tanto a Javier Ramilo, a Sergio Fernández e Alfonso Bentín, a Pisco, donde, pois, hai unha loita en nada máis e nada menos que en 7 segundos están os tres pilotos. E recordemos, dende o inicio da mañán das 9:30, pois víamos, pois, tras esa montura de neumáticos. Alberto, sí. Unha cousa, por que non saiu Pisco nesta terceira manga? Porque non vemos tempo, non vemos que temos tempo de saída. Pisco non saiu. Pois sí, que saiu, claro que saiu. Pois se vemos que só temos tempo de saída ás 15:16 por parte de Víctor Manuel Fernández, dorsal número 3 por parte de Damián Mateo ás 15:17 e o dorsal número 4 por Fernando López, 15:18, pero o dorsal número 1 nas mans de Alfonso Bentín, máis conocido como Pisco, non temos tempo de saída, por eso nos resultaba chocante. Pero se nos confirmas, millor. Sí, correcto, no, é que efectivamente, xusto cando fixemos conexión contigo aquí en Radio Estrada, podedes escoitar o vehículo do seu Dakar, ese Dakar Cross, e o cal, pois sí, atestiguamos que tomou saída. Agora sí, non sei se a mellor pola fotocélula pois houve algún erro ou terá que actualizarse ou algo así, pero Vale. son os que tomaron saída xa nesta terceira manga. Perfecto, por moitas gracias. Bueno, pois que decir ahora mismo a clasificación. A primeira clasificación, como comentábamos, primeiro vai comandada por Javier Ramilo, segundo Sergio Fernández e terceiro Pisco. Así que vamos a intentar a ver si nesta terceira manga si Pisco sae con ganas e recupera algo, non? Para volver outra vez ao salseo. Pois vamos a transmitir un pouquiño o que levamos vivido toda a hora. Recordemos, na primeira manga, ás 9:30 da mañán daba comezo, Pisco marcaba o mellor crono, e a verdade é que nos decía nas súas declaracións pois que non estaba nada contento. Había unha parte do treito na cal pois non se encontraba a gusto nas frenadas, con esas rodas, con eses neumáticos. Recordemos que dende o dorsal número 1, Alfonso Bentín, Pisco, ata o dorsal número 11 saen os vehículos da categoría 1, dos vehículos Carcross, pero salen con ese tipo de montura, neumáticos MRF Tires, a cal pois están en unha copa, pois as engloba aí. Despois, a partir de aí, sale xa o primeiro dos participantes, que non é outro que o piloto de Dakar, Javier Ramilo, con ese Dakar Cross, e o cal, pois en esa segunda manga, pois marcaba a pauta e relegaba a Pisco tamén pois a esa terceira posición, derivado tamén, como decía, de declaracións que nos facía a pé de micro, pois que tiña unha lixeiriña saída nun cruce, a cal pois lle fixo perder 10 segundos. Que pasa? Que él nos comentaba que iba atacando na segunda manga e quería que saía con ganas, pero claro, pois ese percance ocurrido hacía que perder 10 segundos e o cal relegou a terceira posición de xa coñecido e gañador desta disciplina do Rally Mixes. Pois a verdade é que estamos a ver un duelo moi bonito durante a xornada de hoxe sábado, e veremos o que nos depara, pero agora mesmo pois cabe resaltar que todos e cada un dos pilotos, agradecerlle, por suposto, que moitos deles estábamos polo parque de asistencia, incluso eles se achegan, nos contan as súas sensacións, e nós pois podemos ir recaudando todas as informacións
e derivaba deso. Eu penso que a tónica da mañán do que é a xeral, vemos que a un Alfonso Bentín, a un Pisco co dorsal número 1, pois que leva marcando a pauta o ano pasado, é o actual campeón, pero a verdade é que, bueno, os outros dous osos duros de roer, por así dicilo, tanto Javier Ramilo, máis conocido como a Cobas, pois vemos que xa é tamén un veterano, como non, é gañador tamén desta disciplina, ao mesmo tempo que de autocross, pois está aí ao acecho e agora pois está aí liderando xa en escasos 7 segundos, donde están os 3 pilotos aí metidos. Estamos a espera, porque agora vexo a Darío Couso, membro da organización da escudería Sampaio, que non dá saída ao seguinte dos participantes. Agora sí, as cousas están a sair, diferentes copas de promoción, diferentes agrupacións, e cabe recalcar, pois iso, que están dando a cada piloto da propia agrupación, están lle dando un minuto, o cal, pois hai distintos pilotos que non están conformes con eses, derivado do polvo que se queda a estela, que non houbo vento na mañá de hoxe, e que isto pois dificultaba pois a tarefa de pilotaxe, como en pilotos como de Sotoncio, o asturiano Abel Jurado, dorsal número 7 que toma saída, como decía, pois pilotos como o dorsal 16, Abel Jurado, incluso pois se tiña que ver pois en ese fastidio tamén un desllante que lle facía botar por terra tamén a loita pola victoria en esta prova. Cousas que van pasando, cousas que van sucedendo, e todos e cada un dos pilotos poden estar de acordo ou non, o que si os membros da organización cabe resaltar que a todos e cada un dos pilotos que corresponden a súa propia agrupación están lle dando o seu tempo correspondente para a salida. Despois, pois iso, parece ser que a tónica durante toda a xornada no que levamos de hoxe sábado, pois que é ese, pois a estela de polvo que queda de un piloto a outro. Non é así para Pisco Bentín, xa que é o dorsal número 1 que abre pista, tras o paso... Alberto, xa temos tempo de Pisco 8:07, tempo de Pisco ahora mismo 8:07, ata agora sería non o mellor tempo da subida, porque o mellor tempo da Rally Mix ata agora, que é Javier Ramilo en 8:00, pero sí que mellor o tempo da anterior pasada 8:09, e sí que mellor o tempo non mellor o tempo da segunda pasada, pero sí non da primeira, que é 8:03. 8:07 para Pisco, Alberto. Pois a verdade é que, bueno, aí vemos, polo que podo analizar, é que vexo que ten moi claro o que está a facer. É un chico que está esa lixeiriña salida de pista. Él me enseñaba o vídeo donde era nunha frenada, e despois que o tiña como medio trompo, incluso se lle levantaba no aire toda a montura. Pero eu lle decía, e aí que perdiches 5 segundos, e el quedaba me mirando todo serio e dixeme, no, perdín 10. E claro, efectivamente, él sabe claramente donde ten que frenar, donde non, e ao parecer, pois bueno, ni moito nin pouco. Esta terceira manga para Pisco, pois está a quedarse no medio, 8:07, un tempo de 8:09 que marcaba antes, un tempo de 8:03 que marcaba na primeira manga. A verdade é que está a funcionar. Veremos que iso pois chega entre comiñas, porque a verdade é que os inmediatos perseguidores, recordar que agora acaba de sair o dorsal número 10, Daniel Alejandro Remuñán, con ese Jacar Cross, e como decía, pois veremos se esa gesta de tempo a cal pois Pisco ten, se será suficiente ou non. Onde está a tónica? Estamos a ver pois que os pilotos restantes que non corren na Copa Pirelli, na MRF, con eses neumáticos, o sea, os que levan Gold Speed, que son así os denominados, a maior parte pois dos pilotos que corren en autocross, pois que están marcando un pouquiño a diferencia no treito. Vemos que por falta de pilotaxe non é, pero son eses mínimos detalles que estamos a comentar e os que os pilotos pois teñen que ir gestionando. Dorsal número 11 que toma saída, compañeiro, e xa agora pois vamos a ter un intervalo de 2 minutos, porque se non me equivoco vou acercar un pouquinho hasta arriba para que non nos perjudique tamén a retransmisión do sonido. Agora, o que vai a tomar partida é a 2 minutos vai a tomar Javier Ramilo. Por qué? Polo que estamos dicindo ata agora. Aquí están a montar estes pilotos a partir de Javier Ramilo Cobas
eses neumáticos Gold Speed, que é o que diferencia a categoría, por así decirlo, non, porque é a agrupación 1, pero é en distinta copa derivado da monta de neumáticos. Vale, xa temos tempo en este caso, dorsal número 2, nas mans de Víctor Manuel Fernández, 8.31 Víctor Fernández nesta terceira manga, Alberto. Acaba de tomar ahora mismo da saída David Maqueira con ese kickstart 15.26. Tomará ahora mismo Javier Ramilo con esos 2 minutos que acabas de comentar de diferencia para poder diferenciar a saída dos vehículos da encuadrados dentro da Copa e os primeiros montados con outro tipo de neumáticos. Os Gold Speed, correcto. Sí, veremos despois, pois nesa cuarta posición, entre comillas, vamos a decir, terra de nadie, pois que está un Darío Calviño a 27 segundos, que o cal, pois a min non me está disgustando nada, está xestionando pois a prova a súa forma, e tamén hai que recoñecer que bueno, si ten ritmo de carreira, o bo de Darío, como non, pero tamén hai que recoñecer que todos e cada un dos pilotos saben que non é fruto da casualidade que en esta terceira manga que se vai a disputar esa escasa diferencia de 7 segundos o ritmo de carreira, non? Que levan dando vento toda a temporada e que ao longo de todos estes anos pois veñen facendo eso vese pois reflexado nos tempos da xeral. Sí, xa temos tempo do dorsal número 4, en este caso Fernando López, un tempo de 8.43, pero vemos que o dorsal número 3 en este Damián Mateo con ese King Car non chegou a meta ainda todavía. Pois a verdade é que xa temos que o contratempo, o sea, que cabe resaltar que aquí ao longo de todo o treito é impresionante, eu non sabría describir como teñen organizado o que é a escudería Sampaio, todo isto, pero que é impresionante. Teñen un total de 10 vehículos de tiro, e con isto quero dicir que son 10 vehículos todo terreno, con todo tipo de escapatorias, e se hai calquera percance, pois realzase a carreira prácticamente en escasos momentos. Teñen todo moi calculado, incluso membros organizativos de outras escuderías. Aí está, toma saída Javier Ramilo, xa o primeiro dos participantes con eses neumáticos Gold Speed. Como decía, pois teñen todo moi calculado, e a verdade é que se non sale aí, pois será un dos vehículos que aparten, e non, xa se comentaba antes de tomar partida na primeira das mangas da mañán, ás 9:10, 8:50, Manuel Orrea, o xefe de tramo, o director de carreira, logo nesta cuenta todo o funcionamento da carreira e o funcionamento. Teñen os GPS, todo o que teñen que facer, pero a verdade é que estamos a ver que calquer pequeno contratempo que ocurra, vese que aquí a escudería de Sampaio ten todo moi estudiado para que se tarde o mínimo posible e que non se perda tempo, porque estamos a ver que é unha edición, esta cuarta edición do Rally Mix da Sidra, a cal é diferente, non? A cal estamos a ver que o día de competición é única exclusivamente o sábado. Hai pilotos que están a favor e outros en contra, pero recordemos que en este tipo de disciplinas nos Rally Mixes adoitábase a facer 2 jornadas, tanto o sábado como o domingo, pero a verdade é que, bueno, pois esta está a ser unha edición distinta, un reto para esta escudería, e dunha forma ou doutra, pero estamos a ver que a axilidade que teñen en canto ao realzamento da prova está sendo, pero incontestable, vamos. Bueno, xa temos tamén tempos aquí un poquinho, vamos vendo a evolución da saída dos participantes, e vemos que xa tomou tamén, chegou neste caso con un King Car e Ismael Neira con tempo de 8.30, xa saiu tamén Javier Ramilo ás 15.29, seguramente que ahora mismo estará a piques de sair Sergio Fernández no minuto corresponde siguiente, de primeira posición, pero claro, falta a entrada en este caso de Javier Ramilo e Sergio Fernández, que sairían un poquinho máis adiante, estará a piques de sair ahora mismo Sergio Fernández, por lo consiguiente 15.31 se acaba de sair ahora mismo Sergio Fernández, estará pendiente de cómo queda esa clasificación. Acaba de entrar tamén o tempo de Martín Fernández con ese único Live que TN5 que hai ahora mismo disputando esta edición 2025 do Rally Mix, un tempo de 9.07,
E como vai ahora mismo? Pois ahora mismo ata agora solo poderemos dicir como vai a situación que é Pisco, pero claro, a non entrar nin Viloria nin Sergio Fernández, pois estaría en primeira posición, pero é un pouco enganoso. Que dicir máis desta edición do Ralmís? Pois é unha edición onde cada vez estamos vendo que as parrillas de saída dos Carcross vai en aumento, Alberto. Aquí é impresionante, casi 44 vehículos da categoría Carcross inscritos nunha proba desta modalidade. Sí, correcto. A verdade é que levamos falando ao longo da mañán e incluso pois vemos que a escudería Dakar pois a tal pois está representando a máxima montura posibles dependendo dos fabricantes que hai, pero Dakar vese que bueno, pois están facendo un bo traballo, están tendo pois demanda dese tipo de monturas e a verdade que se ve unha diferencia cal pois é bastante notoria. Vemos aí pois que esa escadra comandada pola cabeza visible, que non é outro que Perfecto Calviño, a verdade é que pois aquí nesta lista de inscritos de 44 monturas, pois a verdade é que estamos a ver vemos que despois tamén temos os Quincar, temos la base, a verdade é que, bueno, son outro tipo de monturas, outros preparadores, pero claro, en esta prova en concreto, pois temos que dicir que aquí, pois a que máis aparece o tipo de monturas dentro desta agrupación ou Carcross, pois son os Dakar, non? Sí, non cabe dúbida. Xa temos tamén tempo de, en este caso, dorsal número 7, outro Dakar, que é Adrián Andrés, 8.33, tempo do dorsal número 8, con un Quincar Miguel Iglesias, un tempo de 8.43, vimos que xa saleu Sergio Fernández no 15.31, e saleu Antonio Vilora no 15.32, é dicir, ahora mismo, pois vamos a ver que é o que depara de Javier Ramilo e Sergio Fernández nesta terceira manga, si manteñen esas posicións despois obtidas desa segunda manga ou empeora co tempo conseguido ata agora por Pisco nesta terceira manga, Alberto. Correcto, agora vai dar o piloto asturiano Abel Jurado, que como dicía, damnificado pois en anterior manga, na segunda pois nos comentaba que derivado pois desa estrela de polvo pois que lle confundía un pouquiño o sistema no pilotaxe e que ao final pois que se vía aí con un error e un desllante pois prodúxolle pois ese retraso e a loita pola prova e a verdade que, bueno, unha lástima, pero así é que a verdade é que, como se suele dicir, a maior parte dos pilotos está para todos, non? Exactamente. Ahora vimos a saída de Albert Jurado ás 15.34. Vemos que sí que xa temos a entrada do dorsal número 8, en este caso de Miguel Iglesias, 8.41. Estará Piquer de Saír, un dos segundos patrón da escuadra de Dakar, Darío Calviño, e sairá ás 15.35. Por aquí Piquer de Saír. Pouco a pouco van saindo todos os participantes nesta terceira manga. E bueno, para facer un resume a mañá, pois do transcorrer da mañá, pois impresionante, sobre todo ese segundo tramo cronometrado, sobre todo xa non solo eso, sino sobre todo pois as verbas que trouxemos aquí entrevistando a todos os participantes e sobre todo tamén a esa futura promesa da comarca da Estrada e de Cuntis, Lucas, máis conocido por os pais Mieres pai e Mieres fillo, e Mieres neto, digamos, non, Alberto? Mieres neto, de alguna maneira, pois que está a participar nunha prova de karting este fin de semana e que daba comenzo a súa andaina nesta especialidade fai 3 ou 4 anos, pouco a pouco, e que o ano pasado e este ano pois xa tomando en serio, participando en probas do campeonato de karting organizado pola Federación Galega de Automobilismo. Correcto, bueno, eu aí a verdade é que xa non sei como explicaría, non? Me gustou a ver pois que tanto Mieres como todo o resto de familia, José Manuel Paz Fontán, o seu pai, non sei como lle dá o tempo, a verdade é que eles, bueno, pois agora parece ser que, entre comillas, eles pararon un pouco de correr, tanto el como David Calvo, se dedican un pouquiño, pois, a parte de organizar, pois, como non, a escudería Cuntis Vila Termal, a súa prova, o Rally Mix, pero
claro, agora pois teñen que tamén, cando dixeron o fin de semana o pequeno, o rookie da casa, que non é outro que Lucas, pois vese que é unha gran involucración a que teñen, non? Estamos tamén dirixíndonos a estes distintos boxes, tamén dos que están a puntiño de chegar, e xa en breves momentos, pois xa vamos a coñecer pois como quedaría ata o momento en esta terceira manga. Sí, a piques, estará a piques de entrar no avión. Las 15:31 estamos en... 18:07 que marcaba Pisco, e a ver o tempo que marca o piloto de Caldas. Veremos Sergio Fernández con ese A ver, tempo de Javier Ramilo na primeira, na segunda manga, o mellor tempo ata agora deste meeting, 8:00, a ver si como queda este tempo, a ver si o mellor a Javier Ramilo ou sigue manténdose ese segundo tempo. Sabemos como vai o trazado pouco a pouco, que progresivamente vai deteriorándose. 8:10 de Javier Ramilo nesta terceira manga, ata agora sería primeiro, agora primeiro sería Pisco 8:07, segunda posición Javier Ramilo 8:10, 2 segundos e 602 milésimas de diferencia entre Pisco e Javier Ramilo nesta terceira manga, o cual ahora mismo situaríase primeiro Javier Ramilo, segundo Pisco, a 4 segundos e 628 milésimas, esperando con ansia a entrada en este momento de Sergio Fernández, que canta, que estamos esperando con ansia a entrada de Sergio Fernández ahora mismo nesta terceira manga, para saber si sigue manténdose esa segunda posición ou polo de cual baixa a terceira posición do podium. Saeu ás 15:31, saeu ás 15:38, estará a piques de chegar Sergio Fernández a esa fotocélula desa meta donde está situada pola parte alta donde está, porque a chegada Sergio Pisco 8:07 en esta terceira manga, Javier Ramilo 8:10, rapidamente, con ansia e con ganas, a entrada de Sergio Fernández. Alberto. Pois eso é o que xa estamos esperando. A verdade é que estamos a ver que acabas de comentar un error de 2 segundos, relégache a segunda posición ata o momento. A verdade é que é impresionante. Son 2 segundos e en 2 segundos perdes o primeiro posto. Neste caso parece que lle toca a cruz a Javier Ramilo. Intentaremos falar con el en escasos momentiños, pero xa o que ti estás a comentar, 2 segundos de diferencia, cámbiache a posición xeral. Está sendo impresionante. Como digo, falaremos con Javier Ramilo, con Covas, pero a verdade é que tuvo que ter algún contratempo. Se antes lle pasaba pois ese pequeno trompiño que lle facía perder 10 segundos a Pisco, agora pois tuvolle que pasar a Javier Ramilo, a Covas. Sí, non cabe dúbida de que Javier Ramilo na segunda manga un tempo de 8 minutos, e agora 8:10, pois un de minutos de diferencia, que eso sufre moito. Sabemos que pode ser que perdón? 10 segundos, sí, 10 segundos, sabemos que a mellor por algo, pero 8:08 para Sergio Fernández. Como queda ahora mismo? Pisco en tramo, 8:07, Sergio Fernández en segunda posición desta terceira manga, 8:08 a 762 milésimas de diferencia, e en terceira posición Javier Ramilo, 8:10 a 2 segundos e 602 milésimas de Pisco. Como quedaría o podio ata agora desta puta desta terceira manga? Primeiro Javier Ramilo, segunda posición para Sergio Fernández a 1 segundo 404 milésimas, Alberto, o que nos depara para a cuarta manga. En terceira posición Pisco a 4 segundos 628 milésimas e 3 segundos e 224 milésimas entre Sergio Fernández e Pisco. Alberto, impresionante a última manga desta cuarta edición do Rally Mir da Sidra da edición 2025, Alberto. Pois sí, o seguinte motor que escoitemos é o de Sergio Fernández, que xa está chegando aquí a súa asistencia. Se ten aquí a todos os membros dándolle o ok. A verdade é que é un tempo ni moito ni pouco, pero é suficiente para rebañar aí uns segundiños a Covas, e o cal, pois, el parece ser que non está nada contento con esta manga. Vamos a ver, pero ven facendo malos xestos. A verdade é que o tempo do fin de semana ata agora, tras a disputa antes desta terceira manga, era de 8:00, e aquí pois sí, é un pouquiño o que recorta Sergio Fernández, pero vemos que o piloto non ven moi contento con esta terceira manga, tras que debeu de perder aí uns segundiños moi
valiosos, non está nada contento, está lle dando a cabeza. Veremos cando vaixe a ver o que nos comenta, onde foi Traspé, como foi, pero a verdade é que estamos a ver que, bueno, o percance de Javier Ramilo debeu de ser maior tras ese tempo de 8-10, neste caso para Sergio Fernández de 8-0-7, compañero. Sí, vemos que ata agora non entrou nin o dorsal nin o número 3 nas mans de ese Yacar de Damián Mateo, non entrou nin tampouco, Quincar, e depois tampouco entrou o dorsal número 10 de Daniel Alejandro Remuñán co Yacar Cross. Algo tuvo que lle pasar a Daniel Alejandro, non está sendo unha tempada moi boa para Daniel Alejandro, non? Tamén Mateo acaba de pasar polas asistencias. A verdade é que por parte as cousas o de Laracha, pero bueno, estamos a ver que o ritmo de carreira por eso non é, porque tanto compite en autocross como nesta disciplina, ritmo de carreira ten, o que pasa que moitas veces, pois, cando se intenta apurar, pois, leva estes mínimos errores, e máis, pois, cando te atopas en este tipo de situacións, pois, as diferencias son escasas e veñen os errores. Por parte de Daniel, pois, tamén falaremos con él. Bueno, Alberto, prontiño, estará a punto de querer xogar agora o piloto asturiano, dorsal número 16, que saleu ás 15:34, e despois vemos o terceiro clasificado na segunda pasada, que é Darío Calviño. A ver en que onde se mete ahora mismo, porque Darío Calviño na segunda pasada fixo 8-0-8, con respecto hacia ahora esta terceira pasada, pois Javier Ramilo fixo 8-10. Seguramente que se meterá aí entre Sergio Fernández, Javier Ramilo, a ver como se mete ahora mismo tamén Darío Calviño. Si a diferencia ahora mismo, Darío Calviño, que tendría ahora mismo estaría muchos segundos, pero bueno, oye, Darío Calviño está luchando con Antonio Viloria, é dicir, temos os tres primeiros espadas no, digamos, por o podium, pero tamén temos posteriormente o cuarto puesto, quinto puesto e sexto puesto están menos de casi 3 segundos de diferencia, casi 4 segundos. Entonces dicta moito de sí que temos dúas zonas de ahora mismo emocionantes, o podium e o cuarto, quinto e o sexto posto. Correcto. A verdade é que sí, hai no que ver así, cada un pois ten as súas luchas, vanse formando grupiños, e a verdade é que non é nada fácil. En estes 3 postos da xeral que se están pois a facer, hai pois un nivel moi exigente, e a verdade é que estámoslo ver demostrado. Vamos a ver, a falar con Sergio, que temos por aquí, a ver o que nos comenta de como lle foi esta terceira manga. Sergio, moi boas de novo. Hola, que tal? Como estamos? Bueno, non che ves nada contento? No, porque creo que tiñan que haber avisado que regaran ahora tan encima do tramo. Houve-me salir 2 veces porque cheguei a sitios que na anteriores regaran, pero que xa non se notaba, e agora había un lamazal pero impresionante, o sea, tipo como cristal, que se non leva non vía nada. O último kilómetro non vía nada. Tamén o veremos, pero bueno, é un tempo entre comiñas que pode valer. A verdade é que queda todo por decidir aínda para a última manga. Víamos tamén que Javier Ramilo facía 8-10, vemos que a mellor, pois derivado deso, pois ven o percance que pudo haber aí. Sí, estaba moi húmedo, que non pasa nada onde este húmedo, pero había sitios con aguas e mesmo lama, barra, como se chovera. E claro, non contas con el, porque bicho lo tramo nas 2 anteriores, pensas que está igual, e chegas ali de repente, encontras un barrizal e marchas en plancha, os sustos da hostia, porque non sabes onde hai onde non. Claro, eu teño que dicir que sí, antes cando estuvamos tomándonos un respiro, víamos o trator coa cisterna, claro, deberon de efectuar as labores, malo se hai polvo, malo se hai regos, pero bueno, aí, sí, non... un pouco avisar, eu creo que está moi ben regar, o sea, están facendo genial, pero a mellor da Cuba non fala a Bael, aí abreusille demais, ou, non te digo, había agua de charco, de posada, de cantidad. Oye, mira que regaron, porque as outras ven de regar con moita antelación, que cando chegabas xa non notabas. E agora estaba, pero patatal, o sea, moi mollado. Estaba para todo, Sergio. Sí, eso sí, un pouco sabelo para non levar estes sustos todos, sí. Pero eso sí, para todos, estamos aquí todos a correr, é o que hai. É impresionante, solo me queda desexarche a mellor das sortes, pero está visto que queda unha manga
hai moi pouquiña diferencia entre os pilotos, que sea o que Dios queira, pero chegados hasta aquí está delodando todo, está se vendo que hai 3 pilotos no nivel de pilotaxe que estades demostrando, iso é para mirar. Moitísimas sortes aquí, gracias a todos. Pois derivado diso, non? O chegado, pois, o Ecuador, do que a prova, tras a disputa das dúas mangas, decidiuse, pois sí, regar o treito, a mellor, pois, hai zonas nas que sí, pois pudo quedar, a mellor, neses ocos, donde lle quedou un pouquiño máis de agua, co tema da cisterna, é derivado deso, o problema, o contratempo que nos comentaba Sergio que podía haber el, vamos. Bueno, xa vemos o tempo despois de Sergio Fernández, o seguinte a entrar foi Antonio Viloria con un tempo de 8.34, vemos que o Abel Jurado ainda non chegou a meta, pero sí que temos o tempo de Darío Calviño, 8.10, ahora mismo sería o cuarto mellor tempo en tramo, primeiro Pisco, segundo Sergio Fernández a 762 milésimas, vemos que en terceira posición Javier Ramilo a 2 segundos a 602, 8.10, 0.39, e de Darío Calviño estaría en cuarta posición 8.10, 180, 141 milésimas de diferencia entre o posto 3 e o posto 4 en tramo, o cal lle otorga seguir manténdose esa cuarta posición. Antonio Viloria, con o tempo que acaba de facer nesta terceira manga, descolgase un pouco, polo que o cuarto posto, se non hai problema ningún nesta cuarta manga, pois sería para Darío Calviño, porque a diferencia entre o cuarto e o quinto ahora mismo serían de 27 segundos 289 milésimas. Podio ata agora, Javier Ramiro, segunda posición Sergio Fernández a 1 segundo 404 milésimas, terceira posición para Alfonso Bentimas, conocido como Pisco, 4.628 para de Javier Ramiro, 3 segundos para Darío Calviño, 27 segundos de Javier Ramiro e 23 segundos de Pisco, polo que xa se sitúa en cuarta posición e se mantén con respecto a diferencia entre cuarto e quinto. Alberto. Pois con el vamos, témonos aquí ao noso lado, a Darío Calviño, e vamos a ver de que nos comenta como lle está a ir o transcurso da prova. Darío, moi boas. Hola, que tal? Bueno, contanos un pouquinho, sensacións arriba, abaixo, vemos que tanto Pisco como Sergio, como Cobas, aí están, toma dalle, aí nesas primeiras posicións, pero tiene o teu ritmo, ni moito nin pouco, o conto é, queremos que nos transmites, como te estás a topar? Bueno, pues la verdad que bastante mal, porque por culpa del polvo la primera pasada tuvimos que parar 2 veces de parar el coche de todo y ya nos perjudicó y perdimos 20 segundos y ya se esfumó todo lo que podíamos hacer, ya quedó nada. Pero bueno, contentos, estamos en el ritmo de ellos, ahora hice un trompo, el anterior también problemas de temperatura y la aflojé y bueno, sabemos que si estamos a 100% en el coche y yo, que estamos en tiempo de cabeza. Bueno, pues eso é o que hai que quitar tamén, non, de conclusión. Vamos a ver si hacemos el clásico con salud. Eso é, entre comillas, non a dúbida, porque sabemos que o ritmo telo, non, pois, vemos que estes percances van surgindo de outros, no caso de como que tamén Abel, que nos comentaba que tiña percances derivados do polvo. Quizáis, pois aí está un pouquinho a dúbida, non? De se vos dá un minutiño máis, se lles hai que dar despois a todos, bótasenos a noite en rida, ou non. Yo creo que un minuto igual sí que es mucho para todo el rally mix, pero bueno, yo creo que con 30 segundos haría mucho y sería muy poco tiempo para dar a todos. Bueno, queda unha manga, a verdade é que ti, pois, agora mesmo, entre comillas, podemos dicir que estás aí en terra de nadie, ni moito ni pouco, pero bueno, sabemos que o ritmo telo, veremos, agora nos comentaba Sergio, concentrado ni nada. Sí, al final y al cabo, o queremos polvo o no queremos polvo, entonces todo no se puede tener. Yo prefiero así mojado, que por lo menos no hay polvo y ves por dónde vas, y después hay que mantener el coche a carretera y nada más. Darío, moita sorte. Gracias. Aí tiñamos, Mato, as palabras de Darío Calviño, e bueno, pois, que sacamos en conclusión? Pois que é unha pena, pois, que non puideran, por unhas cousas ou por outras, van xurdindo estes contratempos, estes percances, pero bueno, tamén o pequeno da escuadra de Yacar está
estanos dicindo que el pensa que o ritmo de carreira que o ten, o que pase que derivado pois destes mínimos detalles que estamos pois a comentar durante a retransmisión, pois que van pasando estes percances. Vamos con outro dos pilotos que temos xa aquí connosco. Vamos a falar con Antonio Viloria. Vamos, se está aquí na súa asistencia. Antonio, moi buenas. Hola, buenas tardes. Bueno, primero de nada, muchas gracias por atendernos. Nada, hombre, el placer es nuestro. ¿Qué tal? Coméntanos, ¿cómo hacemos ese repaso de lo que está haciendo la prueba para ti? Bueno, pues la verdad que la primera tuve una pequeña salida, pero bueno, no perdimos mucho tiempo, contentos. Hicimos ahí un séptimo scratch, que bastante bien. Segunda pasada hicimos quintos scratch, la verdad que ya bien, ya rodando fuerte, bajamos unos 12 segundos. Y ahora en esta tercera íbamos, regaron el circuito. Yo entiendo que lo hayan hecho con toda la buena fe del mundo, pero lo menos que tienen que avisar es a los pilotos, para los que vamos con parabrisas, haber puesto la rejilla y tirar de gafas, porque claro, y una zona de barro me salpicó todo el cristal y bueno, tuve 2 excursiones, ya no veía el trazado, ya poco menos mirando por la ventanilla de al lado, ya me dieron ganas de soltar arneses y limpiar ventanilla y demás, pero bueno, es un poco temerario eso, y nada, al final pues hemos perdido muchísimo tiempo y estábamos ahí luchando con los puestos de cabeza, que íbamos quintos y no... Ahora mismo un poco rabiosos, la verdad. Pues venga, ya te dejamos que te tranquilices, que te calmes, es entendible. Lo mismo nos acaba de comentar Sergio, que también le había pasado pues ese contratiempo de no saber que se encontraba pues distintos charcos de intensidad y demás. Pero claro, bueno, pues lo que queríamos es saber tus sensaciones y ante todo y sobre todo desearte suerte, que aún queda una manga y puede pasar de todo. Muchas gracias, atacaremos en la última como siempre, gracias. Suerte. Muchas gracias. Bueno, Mato, pues aí teñamos aí a Antonio Viloria, pero bueno, vamos a seguir. Temos o tempo xa de Javier Martínez Carracedo, que nesta terceira manga sí que saiu e chegou o tempo de dorsal Alejandro Fariña, dorsal 22, 8.49, e o dorsal 23 non chegou David Manteiga, sí que chegou o dorsal 24, que Nico Anor, con 8.25, 25, o dorsal 25, un dos irmáns Picaño, 8.37, o cal anterior manga non saiu, e o dorsal 26, en este caso nas mans de Miguel González Baliño, 8.25, sí que xa temos ahora mismo na zona de tramo, pois ni máis ni menos que 9 participantes, xa temos 4 posibles abandonos que non chegaron, dorsal número 3 Damián Mateos, dorsal número 10 Daniel Alejandro Remuñán, dorsal 16 Abel Jurado, dorsal 18 Alberto Gómez e dorsal 19 Manuel Rey Valladares. Alberto. Pois a verdade é que sí, estamos no equipo da escudería Dakar, víamos pois esas queixas tanto por parte de Sergio, Darío, que nos comentaba tamén os contratempos, agora Antonio, e agora pois estamos con Javier Ramilo. Cobas, moi vos de novo. Hola, bueno. 8-10 para ti en esta terceira manga. Sí, bueno, a verdad que salimos bastante nerviosos porque xusto cando me subí no coche para ir para a zona de salida, vin que non tiña frenos ningúns, que me baixaba o pedal de todo, entonces viron aí os meus compañeros de equipo que estaba tirando o líquido de frenos todo pola pinza delantera, estaban a pastilla no ferro, cambiámoslo aí, cambiaron un tempo récord, non penalicei por 40 segundos, cheguei ao control horario no meu minuto xa, de milagro non penalizamos, bueno, salimos bastante atacados despois de estar así tan con esa tensión. Enganché unha tajea a roda de diante, está limpiezado, bueno, un par de curvas a reventar, e nas siguientes curvas tanteando bueno, porque a verdad que pensaba que había roto algo, despois volvín a intentar tirar, bueno, pues non pude mellorar o tempo. Ainda así é todo, un tempo entre comillas válido, que era todo porque estamos a un segundo o
con Sergio, a 4 con Pisco, está todo casi como volver a empezar, xogámonos toda unha. Bueno, pois vamos a intentar. Javi, moita sorte e gracias por esa explicación, que a verdade que sabíamos que contratempo tiña que ter, porque ese tempo de 8-10 que para o que levas facendo durante as outras mangas, pois que era un pouquiño excesivo, pero bueno, agora tamén coñecer de primeira man pois todos eses contratempos que se foron xurdindo e demais, isto é para darlle unha volta e para agradecer o gran esforzo do traballo que famos sempre este equipo. Sí, está claro, este equipo estuveron moi... O tramo ahora mismo tamén a verdade que está bastante roto, estaba moi mollado por varias zonas, como decía Viloria, bueno, había sobre todo unha zona, un cruce que había unha charca moi grande por dentro, que me tuve que tirar toda a parte externa para, bueno, para que non pasara o que pasou él, que entrou agua todo no parabrisas, bueno, a verdade que non sei nin como chegou aquí, porque o parabrisas estaba completamente coberto de barro. Bueno, os tempos da segunda pasada non creo que volvan non creo que se chegue a ese tempo, vamos, agora o tramo está xa bastante roto. 8-0-0 vai ser complicado, xa non digo patilo se non chegar a él. Sí, no, eu creo que ahora mismo vai ser imposible. O tramo, como digo, hai moita rodeira, ten moita terra suelta, está, bueno, ahora mismo empeza a estar delicado, empeza a estar pues para liala en algunos sitios. Moitísima sorte, Javi. Vale, moitas gracias. Bueno, Mato, pois aí o tiñemos, as palabras de Javier Ramilo de Covas, que nos contaba que en tempo récord en 4 minutos ter que facerlle pois eses todos reaxustes e salir con esa tensión para non penalizar. Xa estamos a ver, pois estas son as carreiras en vivo e ao final, pois entre comillas, como decía él, de cara á cuarta e última manga. Sí, bueno, xa vemos tamén tempo do 2 al 26, en este caso un quicar nas mans de Miguel González, 8.25, 2 al 27 tamén chegou a meta Miguel González. O outro irmán, o Picaño, Iván, en este caso, con Jacar, a 8.26, mellor tempo incluso co Adrián, Iván. Tamén chegou Javier Rego, 9.49, 2 al 31, Abel González, 9.05, xa acaba de Speaker de sair ás 15.58, o dosal número 48, un Jacar Cross, nas mans de Antonio Pérez Orozco. Sona chese, Alberto. Pois sí, a verdade é que sí. O resumen ao todo agora desta terceira manga, 22 pilotos que xa tomaron a liña de meta, 15 en carreira, descontando esos 15, esos 6 coches, que esos vehículos, esos 6 vehículos Carcross que non chegaron, e 46 pendiente de tomar saída. Correcto, pois dito isto, penso que tamén pois temos que ir escoitando a máis participantes. Neste caso estamos con Adrián Andrés, que é dorsal número 7, a ver o que nos comenta, porque as cousas esas que se topaban con eses regos de agua, pois que lle influían nos cronos. Adrián, moi boas. Muy buenas, ¿qué tal? Bueno, contanos, ¿qué tal? ¿Cómo está yendo la prueba para ti? Bueno, pues la prueba está ahí, estamos adaptándonos ya que, como sabéis, estábamos corriendo toda la temporada con un Suzuki GSX-R. Hoy estrenamos un Yamaha MT-09, coche nuevo, suspensión nueva y, bueno, adaptándonos. Y sí que es verdad que ahora cuando llegamos al tramo hay agua que no contábamos con ella. Entonces, por miedo, pues aflojas un poquito porque no sabes lo que va a pasar. 3 mangas, foches collendo máis confianza, con aventura. A verdade é que ao longo de toda a prova nos estades comentando os pilotos, non? Que si o polvo, que si o rego. Sí, a verdade, son cousas que se van topando, pero ti como te estás atopando coa montura e coa resposta do motor? Pues con la montura me estoy adaptando bien, me gusta, la verdad que me gusta. Sí que es verdad que los Suzuki corren un poquillo más, pero me gusta, estoy contento y respecto al tramo pues no se puede tener todo. Al final también tenemos que aprender a conducir en condiciones malas,
condiciones buenas y encontrarnos pues de todo, y eso te hace pues aprender como piloto cada día más. Creo que al final no todos los rallies van a ser bonitos, preciosos, y habrá que aprender de lo mojado, de lo sucio, del polvo. Y montura característica dos Carcross, contanos como xurde o facerte con esta montura. Pues la verdad que ya te digo, son cosas completamente diferentes, pero totalmente diferentes a la hora de la frenada, a la hora de la arrancada. Sí que es verdad que es un coche que gusta mucho en el paso por curva y en la tracción, porque realmente el coche tiene un par impresionante. Investigando a Rally Mix, ya que en Rally Mix LMT pues se está empezando ahora a salir, y habrá que probar y carreras y rodar hasta que salgan mejores tiempos y eso. Gústanos a tua forma de pensar. Moitísima sorte de cara a última manga. Gracias, venimos a disfrutar y un placer, porque sí que es verdad que quiero decir una cosa, el Rally Mix de la Estrada, de la organización, sí que es verdad que por mi parte, respeto a los demás pilotos, pero por mi parte tienen un 10, porque sí que es verdad que está muy bien señalizado, marcan los metros, marcan las curvas, y eso es un punto que a la organización hay que valorarlos en ese sentido, para mi punto de vista, ¿eh? Que emplazados quedamos de cara a cuarta e última manga. Moita sorte. Gracias, venga. Pois Mato, distintas opinións, neste caso, pois Adrián Andrés, dorsal número 7, que nos comentaba pois ese cambio de motor, esa adaptación. A verdade é que, bueno, pois temos distintos pilotos que van pois afinando pois os seus objetivos ao longo de toda a temporada, e que se torna tomar saída ahora mismo o dorsal número 43, un Yakar en as mans de Alberto Vázquez con a saída 16.02. Tomará ahora mismo a saída o dorsal número 44 con Quincar nas mans de Saúl Pérez. Rematará o dorsal número 45 nas mans de Raquel con ese Quincar, para donde finalizarán esta manga, terceira manga, pois todos os vehículos da categoría saindo, todos os vehículos da categoría Carcross. Están ahora mismo 6, 7, 8 pilotos, 9 pilotos que acaba de ahora mismo tomar saída, o Sergio Samuel Pérez con dorsal 44 a 16.03. Ahora mismo 9 pilotos en tramo da categoría Carcross, donde a Jacobo Andújar non tocou saída, e ata agora 6 abandonas, Alberto. Pois a verdade é que pois esas condicións, as cales, pois nos van comentando os pilotos que se van topando con distintos contratempos ao longo do treito. E, bueno, unha mañá marcada, eu penso que sobre todo, bueno, que si o polvo e agora pois os charcos de auga. O que si hai que comprender é que ao final son moitísimos, un total de 90 participantes, e os cales para metelos manga tras manga pois vanse creando distintos orígenes no que son ao longo do treito, e van surdindo os contratempos. Pero eu penso que sen máis estamos a ver pois unha prova entretida, e a cal pois con eses contratempos que están surdindo, pero sen máis, ao final, como solemos decir na frase, pois está para todos, non? Exactamente, está para todos. Ahora quedaría solo ahora acaba de tomar saída a 16.04 último Carcross. Ahora habrá un pequeno parón para diferenciar a categoría da clase A da categoría da clase, bueno, non os Canán non están dentro da clase B, pero sí que se consideran pois vehículos un pouco carrozados, non, Alberto? Entonces, pois habrá un pequeno paréntesis entre Raquel e o dorsal número 45 e o dorsal número 46, que están nas mans de Francisco José, e despois de eso, de que logo empezará a comenzar toda a saída de todos os carrozados, que son ni máis ni menos que 40 vehículos, tomar saída de categoría de carrozados, donde ahora mismo pois está para sair Manuel Osorio, dicir, Manuel Osorio na segunda manga non chegou, pero vese que non abandonou, Alberto, porque o teñen aquí para poder sair. Entonces algo sí que tuvo que arranxar na caixa de cambios para poder seguir prolongando. Vemos que tamén os están aí os irmáns Iglesias, vemos que está a audacia de Miguel Ángel Alonso, o Mitsubishi, e despois todos os vehículos que da categoría tracción trasera da clase 6, que nos están deleitando moitísimo, non?
A verdade é que estamos a ver sobre todo moi bo rollo, non? Entre eles vemos que a agrupación 6 pois sempre están de risas uns con outros e vemos que, bueno, son monturas tamén entre comillas que xa levan pois moitos deles tiñenas aí nos seus alpendres que non as se quitaban e agora pois mira, pois sacan proxectos, xúntanse na maior parte das provas suelen ser 12, 14, incluso pois aquí temos 10, creo recordar que son, pero hai ausencia de algúns deles e temos recordar, pois iso, non? Que, bueno, si a competición é sábado, pero claro, o viernes moitos deles non poden perder de traballar. Bueno, vai condicionando, pero a verdade é que eu creo que non está nada mal a lista de inscritos que está habendo bueno, pois eso vese reflexado, non? Por unhas cousas ou por outras. Sí, vamos a ver. Sobre todo, mira, teño que comentar que agora pois estamos falando aquí no Parque de Asistencia están chegando vehículos todo terreno da parou. Está sendo un verdadeiro éxito. O que está tendo contratempos están pois evacuando para perder o mínimo tempo posible e a verdade é que si se acerca ao Parque de Traballo de todo o despegue que está habendo toda a que hai montada, incluso pois a Diana 3 non lo comentaba que a verdade é que está sendo unha prova espectacular en canto a organización. Temos a Manuel Rey Valladares, a Vila tamén, que neste caso pois non chega a meta, si podemos dicir que o vemos na grúa, remolcado, ao mesmo tempo que tamén vemos xusto detrás, nunha grúa vemos a dúas monturas, vemos a Manuel Rey Valladares e tamén vemos a Daniel Alejandro Remuñán, os dorsais 19 e número 10 con distintas monturas, un quincar e un jacar que veñen na grúa e quero dicir, a competición sigue os vehículos de rescate están facendo unhas labores impecables e iso tamén cabe señalalo, non? Sí, hombre, non cabe dúbida de que sea un punto extraordinario que casi un dos mellores que ahora mismo ten a organización, sobre todo a organización da escudería organizadora, que é a escudería Sampaio, porque eso conleva de que esos vías de escape que teñen para poder evacuar os vehículos para que despois podan baixalos ao Parque de Traballo, reparar e poderse sair pois teñen que agradecer, porque senón no outro sistema pois o que tendrían que facer é esperar a que remate toda a manga, podelos baixar e con eso perden a posibilidade de poder arranxar e sair na seguinte manga, non? Eso é moito de decir, e sobre todo pois que non en todas as probas desta modalidade pódense facer por onde se discurre co tramo, o cal non teñen as posibilidades de poder evacuar e poder sacar vehículos ben sexa a nivel de arrastre con esos 4x4 que ben comentas, ou senón con as grúas, polo que eso dache un punto bastante importante. Eso tamén pois influye moito pois a hora de non ter que dar a posibilidade de ter que parar tanto o tramo coa conseguinte de que xa son as 4 da tarde, pois levamos 20 nesta terceira manga, levamos 28 que están en meta, 14 en carreira, descontando esos 6 que tú ben comentabas por aí. En este caso ahora mismo pois temos a 5 participantes en tramo, vale? Porque o ese período comparón entre o dorsal 45 categoría de Carcross que saías 16 e 4 e o dorsal 46 con ese Can-Am Francisco José 16.09, pero dalle o xogo pois que de alguna maneira pois mira que horas son as 10 as 4 da tarde, quédanos unha manga, xa sabemos que quedan 40 pilotos a tomar 39 pilotos a tomar saída sin contar Jacobo Andújar que xa non vai a sair, pero que eso dinta moito de sí, queda moito, queda tarde. Algo que non está inesperado, pero que sí que o que queremos elevar a cabo é que hasta as 9:30 día dache marxen suficiente para que 4 mangas nun mismo día se podan celebrar, non? Efectivamente, a verdade é que todo iso que ti estás a comentar, compañeiro, pois é o que está a suceder aquí. É impresionante. Eu sabía que a nivel organizativo esta escudería, a verdade é que son moitos anos as que levan no mundo das carreiras membros da escudería Sampaio, e sei que fan as cousas moi ben organizadas, pero a verdade é que este ano máis se cabe
pese un pouquinho máis. Dende unha primeira edición nas instalacións que estaban, que non nos sabía que era ao lado do río, e chegados hasta aquí dende o ano pasado, e agora unha segunda vez, e ca cambio de ubicación de parque de traballo, estando aquí na cima e vendo o movimiento de rescate e todo que está a suceder durante a prova, isto a verdade que non se pode explicar con palabras, é verdadeiramente impresionante. Quer dicir, se cabe, que a verdade que queda moi pouquiño xa para que se dea xa pois punto e partida a categoría dos Canan, que xa están pasando por aquí o dorsal número 43 polo parque de asistencia, e xa en breves empezarán a chegar as primeiras unidades de Canan, seguidamente xa dirán os carrozados, e xa moi pouquiño queda xa para o remate. Estamos agora pois na metade desta terceira manga, e xa queda moi pouquiño para o remate desta terceira manga, que a verdade que hasta agora está sendo todo un éxito, non? Sí, estamos vendo que vanse sumando carcross abandonados a parte do 3, do D, do 16, do 18, do 19 e 23, que é o que estábamos comentando. Vense arrastrados por vehículos de rescate ou vense xa en grúas, pois hai que sumar o dorsal 37, o que encarna nas mans de Antonio Lago, que vese que non chega, polo cal está abandonado, e o dorsal 38, Vicente Mato, tamén con outro quincar, que tampouco chega. Así que estará a piques ahora mismo de chocar o dorsal de 44 nas mans de Samuel Pérez, que saiu a 1603, e despois nas mans de 45, nas mans de Raquel, os cales serían os dous últimos carcross que chegarían a meta. Despois xa empezarían os Canan, ahora mismo acaba de sair as 16 e 11 o terceiro dos Canan, o dorsal número 48, Daniel Vicente, polo que estou a escoitar esa saída de pista, pois debe ser o dorsal os Hermáns Iglesias con ese Ford Fiesta N5 co dorsal 49, que tomarían saída ás 16 e 12 minutos, polo que de alguna maneira pois están empezando xa a sair os primeiros espadas da clase categoría da clase B. A ver que fai Manuel Osorio, aunque ahora mismo estaría descolgado porque non participou na segunda manga, pero que sí que o mellor dalle xuego para que poida dicir marcar algún tempo ou mellorar tempos ou a ver en que posición, non? Que sea o máis bonito de cando se volven a reenganchar. Sí, ademais, eu sobre todo, pois, estou atento, a verdade que dicir se cabe, bueno, estamos a comentar que distintos vehículos do terreno denominados de tiro, que son os que están chegando con eslingas remolcando distintas monturas destes carcross, e a verdade que moitos deles agora pois tamén estaban pasando por aquí, uns desllantados, a maior parte deles pois viñan pinchados. A verdade que estamos a ver que, bueno, unha terceira manga pois que xa neses pilotos, entre comillas, que na lista de inscritos, pois que non puntúan aí na parte alta das clasificacións, ni moito menos, obxectivos xa tampouco pois non son tan serios, pero que estamos a ver que está a haber pois moitos percances e moitos pinchazos, e o cal, pois, a ese que comentabas ti, o de Manuel Osorio e Alberto dos Reis, estaremos moi atentos con ese Skoda Fabia, o R5, a ver se fai paso por aquí pola asistencia e podemos saber, porque a verdade que nos comentaba xa na primeira pasada que tiñen eses problemas de caixa de cambios, na segunda pasada parecía que non iban a tomar saída e chegaron aquí nunha grúa, e agora pois nesta terceira manga veremos se teñen percance ou non. A verdade que deben de sair xa por non sei como definilo ou como toman, pero bueno, tamén é de admirar o traballo que se está a facer dunha forma ou doutra, e ao final como se toman as cousas como non. Recordemos que sobre todo, bueno, pois nese tipo de categoría, na de carrozados, pois na agrupación 4, pois estamos a ver que si, por exemplo, ao longo do campeonato estamos a ver vehículos da categoría R5, que a verdade é que se está quedando obsoleta, como nos comentaba él, xa que é o único participante, porque no caso do piloto de Lugo, de Paco Dorado, que iba a correr aquí o fin de semana, pero por indisposición de saúde pois non puido, iba a ser o único vehículo nesta terceira prova, xa que nas outras dúas, tanto en Argallo como en Touro, non saiu. Por tanto, como que usan esa palabra, non? Que se queda a categoría un pouco descafeinada. Por que o decimos? Porque vehículos da categoría R5, claro, ten que competir con vehículos da categoría N5 como os Hermáns Iglesias, pois a verdade que, bueno,
verdade é que pois, a superioridade de mecánica son moi superiores, e se non pois pasa isto. Pero bueno, de todas formas temos pilotos para todos os pensamentos, e estamos non co cantante, senón que estamos con un piloto que vamos a saludar. Antonio Orozco, moi boas. Moi boas. Bueno, encanta, nos peche sempre con esa sonrisa nas probas. Dunha forma ou doutra, poder verte aquí nunha proba máis do mundo do motor, 4 rodas, 2 rodas, todo o que teña motor e rodas, ali está Antonio, non? Totalmente, a ver, ahora teñemos un parón moi grande hasta Ferrol, que nos salimos no rally, bueno, decidimos cambiar un poquinho de variante, e bueno, despois de 2 anos volver a probar aquí no Rally Mix. Bueno, que hai moito nivel, dá gusto estar con esta cantidad de pilotos, dentro tanto escrito de Carcross, é unha maravilla loitar con esta xente que ten un nivel altísimo. E nada, despois tenemos tamén Chantada e Astrada antes de Ferrol, probar un poquinho a montaña, tamén decidín a probar a barqueta de Duras e Jacobo Senín, a Nova, a Proto en Chantada, e na Estrada. Gran noticia, non o sabíamos. Pois sí, ao final, bueno, estuvimos aí, fomos a probar en Francia, e bueno, ao final foi unha decisión así tomada. Seguro que Xerxiño iso sabías. Sí, foi un dos que aluciu un pouquinho o tema, e con Jacobo, sí. E con Jacobo, pois, animámonos a probala, xa había probado unha vez un Cemi, e bueno, ahora me apetecía probar unha barqueta na montaña. Despois na Estrada, vou salir con un coche que ten os camarotes que foi dun amigo meu que, bueno, por desgracia falleceu na subida de Heitkibel. Bueno, era a xente que tiña cando estaba lá en Navarra, e bueno, é un pouco conmemorativo e apeteceme moitísimo salir con ese coche na subida Estrada, que ten Óscar Palacios. A verdade é que eres unha caixa de sorpresas, chegados hasta aquí non che podemos preguntar, pero si das probas que pasaron, distintas probas que fixaches, con distintas motores, con distintas mecánicas, Víctor tamén nos diga, non? Sí, total, Víctor sempre nos diga aí, bueno, dunha maneira axudarlle, e despois tamén de ter a Víctor e que nos dá a opción de poder subir desde as monturas. É unha maravilla, é impulsable, subirse como podemos subir, un Ford World Rally Car, un C3 World Rally Car. Este ano tamén temos a gran sorte de ir co Skoda a Ornallo, que é unha prova... Esa é a prova que che iba a comentar un pouquinho, non? Contanos, que me diches ali, porque a ti se che gustan as carreras, o que vai a Ornallo vai a disfrutar. Ali vemos que non se vai a... Bueno, entre comillas, non? Pero competir máis ben é o espectáculo que se vive ali, non? Sí, totalmente. A ver, é unha festa do motor total, e para os que vimos de antaño do motor, é recordar un pouco como eran os rallies de antes, non? Incluso cando corría xente de antaño, poder ver eso, pois é increíble. O público que se mete ali, que se congrega ali, é unha maravilla poder disfrutar de eso, é a festa increíble. O público como se volca, bueno, é o que hai nos tramos, facer o bucle como fan os tramos desa maneira, poder ver esos coches, pues creo que a xente, bueno, alucina poder ver esos coches outra vez na carretera. Bueno, sobre todo o cambio, a evolución dos chasis e demais, estamos a falar de monturas de antaño ata das de agora, incluso eses World Rally Car, hai diferencia moita, non? Eso hai que vivirlo para contalo, non? Sí, totalmente. A ver, eu tuve a sorte de probar o Hyundai de Víctor e tamén o C3, e bueno, notase moitísima diferencia de vir de coches de 2005, 2010, 2014, de un World Rally Car, notase diferencia, moitísima diferencia de mecánica, electrónica, o que distí, o sea, hai unha diferencia brutal en que a mecánica, e bueno, se nota que en nada, un ano, 2 anos, hai unha diferencia enorme do que evolucionan os coches. Trial? Trial, sí, pues mira, ahora o fin de semana que ven, o 29, vou unha carreira de Pobladura, porque é o Campeonato de España no mes de julio, entonces pues aproveitamos aquí que cerquiña o Campeonato de Castilla y León, que é unha prova do regional, e aproveitamos un poquinho para ver o terreno e tal, de cara a prova que se celebra no mes de julio no Campeonato de España. Bueno, pois quedámonos con esa noticia, de salida, pois, con esa nova proto, que a verdade que, bueno, será especial o sea, poder facer esa subida con ese tipo de montura, a verdade que sería dunha forma ou doutra un placer sempre falar con persoas que están rodeadas do mundo de motor, quedou demostrado pola túa parte dunhas mecánicas de outros de 4 rodas, de 2 rodas. Un placer. Gracias a vos. Bueno, Mato, pois falábamos un pouquiño con Antonio Orozco, a verdade é que xa estamos a ver
que en esto das carreiras... Levamos sorpresas. Bueno, comentar de que xa chegaron aos 3 Canán, a meta, tempo do dorsal 46 de Francisco José 8.52, tempo do dorsal 47 Jaime Pérez 9.40, tempo de Daniel Vicente dorsal 48 9.11. Ahora estará a pique de entrar ahora os irmáns Iglesias das 16.14, que tomou saída das 16.14 ás 4:15. Pero que vemos que sí que saleu Dacia, saleu Mitsubishi, saleu Ford Fiesta nas mans de Manuel Santiago, saleu José Manuel Cajiao con ese Citroën Saxo e saleu co Eduardo González, pero que vese que Manuel Osorio sí que estaba para poder sair, pero que ao final non sae a concursar nesta terceira manga. Polo que ata agora pues estamos a expensas de que a ver cal é o tempo de Celestino Iglesias e onde se mete o Carrozados, porque na segunda manga metíase entre os 9 primeiros. Pois ubicados estamos no seu box cando chegue por aquí para poder ter xa as declaracións dos irmáns Iglesias xa en esta terceira manga, porque como contábamos un pouquiño, pois a categoría de carrozados xa a verdade é que xa a primeira hora sabíamos que esa indisposición do piloto de Lugo de Paco Dorado pois que non iba a poder estar presente con ese polo R5 tamén moi característico da escuadra de Vidal. Pois o ano pasado incluso se facían líderes da súa categoría aquí no Rally Mix, pero a verdade é que aquí pois prometía a prova con esas dúas monturas, tanto Osorio como Paco Dorado, pero vemos que si por parte do piloto de Lugo a primeira hora da mañá unha indisposición de salud pois xogaba unha mala pasada, non podía tomar partida, e agora por parte de Osorio pois vemos que tamén pois eses problemas de caixa de cambios derivaban pois en estes tamén ausencias destas mangas, non? Sí, exactamente. Bueno, vamos a ver si chega ahora mismo. Tempo dos irmáns Iglesias 8.30 nesta terceira manga. Tempo dos irmáns Iglesias 8.25 na segunda manga e tempo dos irmáns Iglesias na primeira manga 8.29. Polo consiguiente de que ahora mismo nesta terceira manga peorou un segundo de diferencia con respecto hacia a primeira manga. E onde se situarían? Pois vamos alá. Situaríanse no 8º posto da xeral, primeiro Javier Ramilo, segundo Sergio Fernández a 1 segundo e 404 milésimas, en terceira posición Alfonso Bentín a 4 segundos 628 milésimas, a diferencia entre Sergio Fernández e Pisco 3 segundos. Cuarta posición xa aí en terras de nadie Darío Calviño 27 segundos. Quinta posición Antonio Viloira a 54 segundos. Sexta posición Ismael Neira a 59 segundos. Sétima posición Miguel González a 1 minuto. Oitava posición primeiro Carrozados irmáns Iglesias a 1.09. Novena posición Víctor Manuel Fernández a 1.15. Décima posición os Cerrandos Pérez 10 primeiros nas mans de Nicamor Rodríguez a 1.20. Alberto, este é o que dá de por sí pois ao que agora chegan os primeiros espadas da categoría de carrozados. Que che parece, Alberto, que si vamos a uns conselliños publicitarios e voltamos de casi despois de 1 hora e 15 minutos interrompida de retransmisión en regreso directo desta terceira manga desta cuarta edición do Rally Mix da Sidra, Alberto? Moi ben, compañeiro, pois a todo agora vamos a seguir de cada unha información. Bueno, pois aí vamos, deixámoslo aí un segundinho, son os consellos publicitarios e voltamos para o sprint final desta terceira manga da cuarta edición do Rally Mix da Sidra. Pero dice que non está, que non ven que está parado, non saben onde, dice que non está. Dice que está parado, que non está. Nada, chicos, teníais ahí los hombres de Radio Estrada hablando, los puse ahí para que sí tengáis información, a mí más fácil de grabar. Nada, en cuanto retornen, vuelvo a conectar.
Vimos como el Mitsubishi pues abría mecánica, se nos paraba aquí y ahí están intentando solucionar. El público le echó una mano para apartarlo, para que no tuvieran problemas los siguientes participantes y no tuvieran que perder tiempo. Buena señal. De momento está funcionando todo a las mil maravillas. Ojalá me siga así el día porque ya, qué decepciones se llevan cuando esto no funciona bien y qué mal se pasa. Voy a intentar luego en la última manga, que ya que voy a las entrevistas voy a intentar coger a Albert Llovera y a... ahí, se me fue el nombre del otro chaval. Intentaremos tener a los dos delante de la pantalla y a ver, que nos cuentan qué le pareció este Rally Mix, este cuarto Rally Mix de la Estrada. Bertiraguas, vos pica una serpiente. Ai, sì. Ma il video è un normale. Questo deve essere a parte dall'altra. Non so perché stava parlando a parlare Sì, stiamo regole. Se tú compras, tienes que mirar eso. Praticamente que traen como camello. A veces cada año un cánico de 23. Son como camellos. Vale, ¿quieres el resalto? Pero salvo vida es cobra, carallo. 107.7 una frecuencia modulada. Ai, sempre che non gli lasci abitazione, non da te. È un regalo. Que te un asunto conmigo. Vamos a apurar. Y ahora creo que he dicho que yo sí, porque la naide de la porque El problema aquí no hay. El problema es aquí no hay. Entendeu? Só que eu conheço muito bem. É puto falso. Mas ele vai fazer uma armada. Não. Pues nada, aquí estamos. Pues si vuelven los chicos de Radio Estrada para seguir escuchando a los pilotos que lo están entrevistando y están saliendo cositas como por ejemplo que vamos a tener el piloto corriendo de Chantada. Entonces ahora vamos, claro. Pero ahora, no se da la prensa. Ahora no se puede contar. Tiene algo otro, no. Nada, hay que dedicarlo. El ojo es a 153.000 euros o valor dado. Ela está pegando,
El otro salto, una diferencia de este salto al otro, es una pena que fallara el otro directo. Unos buenos saltos. Menos mal que está el día un poco nublado y se aguanta bien. No hay mucho polvo ahora aquí. Estaban los pilotos de que habían regado en zonas demasiado. Más que nada que creo que fue que no le avisaron. Más bien las que se venían porque no avisaron de que regaron. Y hubo pilotos que penalizaron porque se le llenó el, digamos, el metraquilatro de barrillo y no tenía forma de limpiarlo. ¿Cuántos estamos por ahí por detrás de la pantalla? ¿De dónde nos estáis viendo hoy? Es que vienen separadísimos ahora los coches, ¿eh? Supongo que se darán tiempo para el tema del polvo. Vienen separados, ¿no? Lo siguiente. ...69 en pista, nos quedan 30 coches. Falta ninguno. Botaron más horas de otro, no botaron de eso, cara. Aí señor, está se queda tomar aproveito. Está allí poniéndose morenita. Y yo aquí súper moreno, que cogió un moreno ahí que lo puede flipar. Pero hay que ver, Carliños no me dijo para usted. Díxome que ia fora a montar ao cementerio. E dixen eu, onde sacas isso? Dixen eu, onde ti sacas isso? Dixen eu, que sabes que A levantar el polvo ya. Hoy no ando fino, mañana vou cortar da Guardia Civil. Papá, hostia, hoy Sí, la verdad es que ya cogí bastante, no quería coger tanto, pero... Esto fuera certo. Non poden ladrar. Pero bueno, importante que ya estamos en la tercera pasada. Va a un ritmo esto, la verdad que muy bien para la organización. Los saltos del mundial, cuidado. Ahí no puede estar. No.
Jefe o jefe? Y cuando has trabajado jefe en un chico cabrón, que también. Amigo, jefe no. Solo mirarme para a cara se sabe que... Eu tampouco, virus. Pois entón xa que son moitos anos. Que son moitos anos. Sabe cando pode decir un agora ou cando lle é mellor dar a volta e meter na oficina. Cuidado, non nos sabe. Menuda barca, cuidado. El Subaru no le venía mal una suspensión. Senda especializada en papelería. Hombre, esa cabra no nos va a dar rumí. No, ¿por qué? Ya... Vamos a ver si están ya los chicos de Radio Estrada. No, tenemos aún con la publicidad. Así que vamos a esperar cuando vayan cogiendo estos pilotos ya que llegan a la meta y saber lo que nos cuentan. Mucha música, mucha música. Pobre cámara. Para la limpieza esta semana. A mitad de Galicia está contaminado. Nos estamos Estoy morenito, estoy. ¿Cuánta gente hay en el directo? Que ahora no puedo verlo. Estar conectado con la radio. Esto, demasiada tecnología. A un minuto, perdón, a un segundo de 404 milésimas. En tercera posición, Pisco Ventín a 4 segundos, 628 milésimas. A diferencia entre Sergio Fernández e Pisco, 3 segundos, 224 milésimas. En cuarta posición, xa aí en terra de nadie, Darío Calviño, a ver si se mantén esa posición tras a valla disputa da siguiente manga, a cuarta manga. En quinta posición Antonio Viloira, en sexta posición Ismael Neira, en séptima posición Miguel González Caíño, en oitava posición Baliño, en oitava posición os Hermáns Iglesias, el primero de Carrozado. Novena posición para Víctor Manuel Fernández, décima posición para Nicamor Rodríguez. Témonos que ir ao 15º posto para ver o primeiro Canán nas mans de Francisco José Pérez. O segundo clasificado en este caso da categoría da Carrozados da clase B, pois primeiro os Irmáns Iglesias, segundo Manuel Santiago Martínez con ese Ford Fiesta R2 a 2 minutos e 15 segundos, en terceira posición Pois vamos a ver si falamos xa con algún Santi. Vamos a ver si falamos xa con algún dos membros do equipo de Guatestino Racing. A verdade é que, bueno, tanto por parte de Celestino como de Jorge, pois parece
novidade, esperemos que non, porque a verdade é que estánse dando as cousiñas ben con dos membros do equipo de escuadras Tino Racing. Santi, moi boas. Hola, moi boas tardes. Bueno, 3 mangas realizadas, contanos como está indo o día. Bueno, a verdad que está indo bastante ben, empezamos un pouquinho de menos a máis, ahora se empeza a estar un pouquinho máis roto que nas dúas primeiras, está a pasar unha pedriña por aí, pero bueno, pasan todos os radinices, non é deste solo. Bueno, quedamos unha, a ver como se toma, non? De momento estamos ben colocados, pero temos aí a xente que está puxando moi fuerte, a ver se somos capaces de aguantar. Positivo de categoría, a verdade é que, bueno, Aí vemos hai un problema, un erro técnico por parte de Alberto, seguramente. Vemos que estaba entrevistando a Santiago Martínez, ata de agora piloto do encuadre con ese Ford Fiesta, encuadrado dentro de Manuel Santiago Martínez, encuadrado dentro do equipo dos irmáns Iglesias. Primeiro os irmáns Iglesias, Manuel Martínez Rodríguez, copilotado por María Martínez a 2.15, en terceira posición Diego Vila e Alex Alonso a 2.20. Alberto, xa de novo? Sí, cando tomamos, estábamos facendo a entrevista con dos membros da escuadra de escuadras Tino Racing, falábamos con Santi, bueno, o que digo, valoración ata o momento. O ano de momento estamos salindo bastante ben, porque certo niño tivemos un bo resultado, despois en todo non foi tan bo, pero bueno, estamos aí, andamos coa xente de cabeza, bueno, o cochiño está se portando moi ben, que é moi fiable de momento, hasta a fecha non fallou nunca, se falla é porque eu lle dou un toquiño algo que non é fallo do coche, é super fiable. Vai moi ben, bueno, vamos aí, coa filla, a copilota, digo eu, é que ao final a copilota que respondo ou non? Sí, a copilota responde moi ben, medo ningún, teño máis medo de nas temáticas. Bueno, contanos. Pensar un pouco en todo, na presión tamén, ainda que parece que non, pero un ten uns objetivos, estánse cumplindo dentro da súa agrupación, está descumplindo objetivos, ela tuvo claro dentro do primeiro momento, e ti tamén. Sí, empezamos un día a conversación, despois falou con Tino que sin el, repito, sería imposible facer nada do que estamos facendo, e bueno, Tino máis el entende, que máis el enténdese ben, paliala, sabes? Bueno, estamos correndo, estamos pasando ben, estamos disfrutando moito, e eu volvín casi as carreiras por ela, porque non tiña pensado nin volver, pero bueno, había moitos anos xa que, sí, eu correra en rallies varios anos, en rally mix en terra non tiña nin idea, que ao principio, bueno, cojonábase Tino comigo porque decía que o coche hasta nas retas se movía o cu, dixen, isto é normal, e parece ser que sí, porque a verdad que cando vas fuerte vas de lado a lado, non hai maneira de levarlo recto, pero bueno, pasamos moi ben, disfrutamos moito, digo. Unha segunda familia, non, a escuadra de escuadras Tino Racing, non é segunda, é compartida coa primeira. A verdade é que son moitos anos, moitas vivencias, e agora máis se cabe como é o teu caso, non, Santi? Poder levar a tua filla ao lado, estar aí na loita por unha agrupación, ou poder estar aí competindo, non é cousa fácil. Ainda que o parece, non é. Non é moitos motivos, sino que parezca, miras aquí a estrutura que temos montada, e os días sentín, que equipazo grande e tal, pero este é o traballo día a día que está Tino, está Iván, o chaval que está con a asistencia, estou eu, estamos traballando todos os días un pouquiño para poder chegar aquí coas cousas medianamente ben. Moito esfuerzo, pero bueno, como nos gusta, nada, dedicamos de moito tempo, moitas horas libres que temos, en vez de estar na playa ou por aí, pois estamos arreglando cosas, ¿sí? Despois, claro, coa rapaza, claro, estamos en familia, está Tino, está a muller, están os fillos, está a miña muller, está a miña filla, somos unha familia. Ao final xa, bueno, pouco queda para o remate desta cuarta edición do Rally Mix da Sidra, e cuarta edición da casa para vos, que está por vir tamén, moitos nervios. Sí, claro, bueno, o que queda aquí é o peor, que é o que non temos pasado, pero bueno, vamos a intentar facer a última manga, a ver se podemos afinar un pouquinho. E despois o que comentas, ven o Rally Mix da casa, moitísimo traballo añadido ao tema dos coches de organización,
bueno, hai que buscar xente que nos bote unha man, que gracias a Dios tamén hai moita xente que bota un cable por aí, que senón isto sería inviable. Bueno, temos que darle. Tamén se vai a realizar a cuarta edición do Rally Mix de Ribadumia, a tracción traseira sempre terá un puntiño, non tamén de especial. Eso é unha iniciativa de Vanessa para tentar copa de eso é algo especial, non para nós, en serio. Bueno, estamos orgullosos de haber tido esa iniciativa, bueno, hai a hostia de BMWs agora a competir, claro, moitos amigos nosos da zona sur, de Santiago, bueno, o falábamos con Emilio antes, que iba liderando aí a agrupación 6, a traseira, e vemos sobre todo, pois, o bo rollo que se respira entre eles, non? O cacho de Micho Árez, que non pode vir por falta de traballo, a verdade que, bueno, sobre todo, pois mira, un itinerario deste sábado como é de competición, pero claro, a día de onte houve que verificar, houve que facer recoñecementos, non todo o mundo se pode permitir, e bueno, eso tamén hai que comentalo, ainda así, é unha lista de inscritos que é moi bom. Llámase moi ben, tuveron aí un pequeniño problema aí, bueno, unha mariconada que tuveron aí entre todos, que se enfadaron un pouquiño aí con Diego, pero eu creo que hoxe ao final do día, se todo sale medianamente, vai haber o abrazo colectivo que din eles, que se xuntan todos e danse un abrazo na foto. Pois eso sabíamos, pero bueno, ao final os que o vivimos desde dentro, as caras prácticamente son as mismas. Sí, sin problema. Santi, tanto ti como María, moita sorte e falámonos na cuarta e última manga. Vale, moitas gracias. Chao. Bueno, Mato, pois aí teñamos as palabras de Santi Martínez en este Ford Fiesta R2, o Dorsal 55, que acabamos de escoitar. Sí, aí o temos Santi, un coñecido do mundo das carreiras desde fai moitos anos, comenzaba na montaña, nos rallies, ten moito que dicir, incluso comenzou antes que os irmáns Iglesias a correr, impresionante. Non queremos dicir que sexa unha institución no mundo do motor, que o é, sobre todo para algúns amigos, e eu considero a amizade del, entonces pois moito. Bueno, 54 pilotos que chegaron a meta, 18 en carreira, 11 sen sair, sin contar 10 mismo, porque Jacobo Andújar non conta, moito que dicir. Vamos a dicir un pouco os abandonos ata agora. Dorsal número 3, Damián Mateo, Quincar. Dorsal número 10, Daniel Alejandro Remuñán, Collacar, tamén abandono. Dorsal 16, Abel Jurado, abandono. Dorsal 18, Alberto Gómez, Yacar, abandono. 19, Manuel Revalladares, Quincar, abandono. David Manteiga, 23, abandono. Dorsal 37, Antonio Lago, abandono con ese Quincar. Vicente Mato, dorsal 38 con outro Quincar, abandono. O Mitsubishi Lancer, co dorsal número 54, Enrique Castro, abandono. Por eso aí muda a clasificación na categoría clase B. Dorsal 56 con ese Citroën Saxo, Juan Manuel Cajiao, abandona. Dorsal 50 sí que tomou saída Manuel Osorio, pero abandona de novo. Despois, dorsal número 68, pois David Varela con ese Peugeot 306, saiu ás 16:32 e ahora mismo son as 16:49 e abandona. E xa temos ahora en pista, pois ni máis ni menos que 4, entramos ahora mismo 5 pilotos, 4 BMWs e un Ford Fiesta ST, e ahora estará a piques de sair o dorsal 82, ese Renault Clio Sport, nas mans de Miguel Ángel Chas Ribeiro. Alberto, con respecto hacia a clasificación, como vai ata agora a clasificación da categoría A? Pois a clasificación da categoría A vai comenzada por Javier Ramilo, Sergio Fernández Pisco, Darío Calviño e Antonio Veloiro entre os 5 primeiros. No que respecta na clasificación B, pois primeiro Irmáns Iglesias, segundo Manuel Santiago Martínez, o entrevistado de agora, en terceira posición Diego Vila, cuarta posición para Marcos Lista con ese Peugeot 208 R2 e en quinta posición Jonathan Represas. Como vai a Copa? Como vai esa Copa MRF? Pois en primeiro Pisco, segundo Neira e terceiro Vicente Fernández. A Copa Pirelli 4x4 pois vai encomandada, non hai nadie, ningún participante nesta proba. E como vai o grupo 6, que é tan ansiado nas últimas edicións dos Rally Mix? Pois primeiro o dorsal número 76 nas mans de Jonathan Represas e María Marteresa, os entrevistados que tuvemos anteriormente. Dorsal na segunda posición o dorsal
dorsal 75, en este caso pois Emilio Pérez e Álvaro Santalla, e na posición 3 pois o dorsal número 74, pois que está nas mans este dorsal número 74 de Estéfano Domínguez e Fátima Viña. Alberto, este é un poquinho resumen de como vai ata agora despois da disputa deste terceiro tramo das clasificacións. Que cantos coches quedan? Pois quedan o dorsal 77, e ahora mismo siguen 4 en carreira. O último que saiu foi o dorsal número 81 nas mans de José Antonio Lodeiro, as 16:44, son as 16:51 e seguramente que hai algún pequeno parón. Podemos informarnos, Alberto? Sí, pois estaba intentando saber, porque a verdade é que, bueno, aquí no Parque de Asistencia pois tardan un pouquiño en vir os vehículos, por tanto, derivado de eso, de algún contratempo que teria que xurdir. Bueno, pois aí como vai ahora, ainda quedan ahora mismo pois 10 pilotos para tomar saída. Queda pois Miguel Ángel Chas con ese Renault Clio que estaría a piques, o dorsal número 83 que estaría nas mans de Adrián Lodeiro, con ese Peugeot 206, Héctor Hugo Fandiño co dorsal 84, e bueno, temos así ainda sobre todo 10 pilotos que toman pendiente de tomar saídas. Son as 16:52, 5 minutos da tarde. E algún especial por aí, Alberto? Pois temos o dorsal 76, temos aquí as represas, vamos a falar xa con el, con estas monturas de agrupación 6, traseiras, BMWs, a verdade que é impresionante. Moi boas, que tal? Contanos un pouquinho, que tal, como foi a manga? Moi ben, a verdad. Tamén está moi bonito, rápido, ten cousas complicadas, ten de todo, a verdad. Moi ben. Xa parece que mudou aí a clasificación. Sí. Aí estamos. Tendes, hai diferencias aí moi pequeniñas. Sí, no, a verdad que estamos todos moi ben, moi a cerquiña, todos uns dos outros, nada. É bonito estar aí rivalizándose un contra outro. Ningún contratempo? Por ahora no, gracias a Dios. Esperemos que na segunda última manga sigamos así, sin contratempos, acabar, marchar para casa e listo. A verdade é que, Jonathan, parece que lle tes a man collida, non? Porque tamén con este tipo de vehículos hai que saber guialo para non viralo. Hostia, o cochiño, a verdad que está moi dócil ahora, pórtase moi ben, fixemos unhas modificacións esta niña para salir, a verdad que foi todo para ben, e vai solo, a verdad. Dá se llegas, condúcese, pero é que é moi dócil de levar. Que tal nos saltos? O salto, salten na primeira, salten o grande do asfalto, na segunda xa non, e agora tampouco, pero de terra mandei agora unha volada. Que pensas do itinerario da prova? Non, bueno, non sei, non, dame igual, a verdad, o tema de un día, non? Si, competición ou dous, veremos a ver, bueno, pois a opinión de cada un. É que hai que poñerse nos dos bandos. Para nós, os que traballamos e todo, para nos ven os 2 días de sábado e domingo, pero a xente que o fai, pois pode descansar o domingo, sabes? Entonces é un pouquiño jodiendo para todos, pero nada, temos que adaptarnos uns aos outros e ir tirando como quedamos. Bueno, queda unha manga, ainda non está todo ni moito menos decidido. Iso hasta que se acaba o rally non se pode decidir nada. Cando se acaba o rally, se que chega a meta, entón se dice, ostras, pois estamos un rally, pasou isto. Do recoñecementos a competición, moitas notas que cambiar ou non? Nada, a verdad. A verdad é que parámonos moito, vamos moi despaciño collendo notas, moi ben, a copiloto unha máquina, queima ben moito, me machaca, moi ben. Como ves a organización? Moi ben, a verdade. A verdade, a organización, en tempos e todo, moi maravilla, o sea, hai moi pouco retraso e todo. A verdade que moi ben. Bueno, pois moita sorte, ainda queda a cuarta e última manga. Moi ben. Ainda non está todo ni moito menos decidido, e moita sorte. Vale, moi ben, pois moitas gracias. Bo día. Bueno, Mato, pois escoitábamos o dorsal 75, Jonathan Represas, que neste caso, pois que recolle o testigo nesta agrupación 6, se antes estaba a clasificación comandada por Emilio, agora pois pasa a mans de Jonathan, que a verdade é que, bueno, pois a ver, pese que ao fin e ao cabo teñen tamén diferencias moi pequeniñas entre uns e outros, é verdade, isto está a decir que tamén están disfrutando moito, non? Sí, non cabe dúbida de que estes pilotos, sobre todo os da clase 6, pois son unha gran familia.
o que fan é, pois, cada meeting que se fai, cada proba de Rally Mix, perdón, pois o que fan é, de alguna maneira, pois xuntarse esa gran familia e divertirse, que é o máis importante. Botarlle unhas risas, competir entre eles sin facerse daño e poder voltar ao seguinte fin de semana. Incluso constanos que algunhas veces teñenos contado de que algún percance que ten sufrido algún, trasládanse entre carreira e carreira, entre uns e outros, a diferentes súas casas para axudarlle a arranxar esas monturas e así poder sair os máximos posibles na seguinte proba a celebrar, non? Bueno, que dicir, ahora mesmo son as 16:56, aínda non finalizou, voltou de novo a reanudarse esta terceira manga, só quedaría ahora mesmo a última manga por disputar, a cuarta e última. Bueno, ainda ten moito que decir, é dicir, nos carrozados na clase B xa sabemos que non, pero Darío Calviño xa está, o que está agora era a loita entre o cuarto, quinto e sexto posto, pero xa quedou aí pernotado Darío Calviño en ese cuarto posto sin manténdose, sería manténdose a mesma situación que ata agora, pois quedaría nesa cuarta posta, pero que a ver que o depara a última manga, porque ao mellor pode bailar entre os tres primeiros clasificados, ni máis ni menos que entre pois Pisco, ou en este caso pois Javier Ramilo, Sergio Fernández e Pisco, Alberto. Sí, a verdade é que, bueno, aí vai ter que dar todo, pois está nun plano de segundos de cara a cuarta e última manga, vai haber moito por decidir. Víamos o caso de Sergio que, sobre todo, pois xurdían eses contratempos derivados dos charcos de auga que quedaban despois desas dúas mangas disputadas que pasaba, pois, a cisterna soltando a auga. A él, pois, si deu ese contratempo, e a verdade é que por parte de Ramilo, pois, xa víamos que os problemas en esas pinzas de freno en tempo récord, 4 minutos, pois, lle solventaron a papeleta con toda esa ansiedade, saleu o treito e así é todo, pois están aí en escasas diferencias 7 segundos, e a verdade é que queda todo por decidir para esa cuarta e última manga. E agora, pois, topeime con un piloto ou un copiloto por aquí, polo medio do parque da asistencia, non sei a ver que número leva. Moi boas tardes. Boas tardes. Que número levas ti na prova? Non levo ningún. O que nos faltaba. Luis. O que nos faltaba. Madre mía. O reportero dicharachero. Oye, se queréis a calcar sin vergüenza falar pola radio, No, xa. Estás descoitando, ves? Sí, moi boas tardes. Boas tardes, que tal? Bueno, agora sí, xa, ainda que sea fora coño, xa poder verte nunha prova máis de motor. A verdade é que, bueno, que dicir, si cabe, un sempre está ou vinculado ou botando unha man nunhas pruebas ou noutras, pero o mundo de motor parece que algo une, non? Sí, a verdade que sí. No, este ano, a verdade que aparteime un pouco, fixamos Touro, ali que é a escudería da casa con o Torramán. Aquí dixome Ramón que había que vir ver, vamos comer, xuntamos, vamos comer. Bueno, estou aquí tamén botando a man a Diego López, un chaval daqui da Estrada, da Mar de Escudería Escalpaio, que fai Rally Sprint. Estuve botando con a man, empoñendo o coche a punto de cara a Silleda. En Silleda tuvo moi mala suerte, o 106. Sí. Bueno, estamos facendo aí unhas pequenas adaptacións para reaxustes, darlle aí un setup, en Silleda gustoulle moito como iba o coche. Temos que fazer unhas cousas de cara a Ramirás, a Ramirás dixome, joder, tens que vir comigo, Diego, tens que correr, tío, non che vou fazer nada. A verdade é que sí, para todos que non sepan, bueno, pois estamos a falar con Pichi, bueno, él, pois en fases de mecánicas ainda sabe un pouquiño, sobre todo neste mundo das carreiras, ainda levas uns pouquiños anos vinculados a esto. A verdade que sí, sempre digo que a culpa foi de David Vázquez, que foi como arruinou a vida, porque copiloto estradense, mundialista, arruinou a vida sin vergüenza ese, que era moitísimo, pero bueno, por culpa del que me presentó aos hermanos López, joder, se chove, porque eu estaba tranquilo, iba por aquí con 4 amigos. Bastante polania que foi. Cos hermanos López. Oscar López,
por culpa de David, todo. Que tal, como viches a David no realidad en sí? A verdade é que, bueno, penalización que tuveron tanto el como Pepe, pero libre de eso, a verdade é que estaban a facer un gran papel, non? Sí, hai que dar de conta que o Hyundai é un coche que, ainda que din que sí, ten unhas evolucións, tal aí os desporanllo un coche que non vai. Están os Skodas, despois o Hyundai non vai. Sí. Xa o DS3 aí que tamén, creo que tuveron ainda facendo test esta semana aí en Orense, non? Estaban facendo test, tuvo como Unai de la Desa, con ese estaba esporanllo o coche o Hyundai non vai. Que vamos a decir, no, es que non vai. Bueno, por parte de Unai tamén recoller o testigo con un C3 e un R5, ainda que gañar esas copas, hai que estar curtido. Entón se falta un pouquinho, pois, pilotos como Ruilova e demais. Pero, sobre todo, decir eso, que a verdade é que vemos que a representación estradense, David Vázquez, sempre deixa o pabillón alto ali onde vai, é un orgullo, A verdade que sí. Bueno, tamén temos aquí onde Forcarei, a Murao, que é veciño, ao final, como se fora da estrada tamén. Pero bueno, sí, a verdade que sí. Bueno, o demorado xa non sei, porque que si Villanueva, que si Raúl, non dá abasto. No. Debe estar moi controlado. Non sei se será, non sei se prostituirse como... No, a verdade, non te rías, Luis, non te rías. No, a verdade que o home que tampouco non se baixa, sabes? Ele non para de correr, de a gusto esa xente. Oye, que empezaron... Joder, que os conocimos foi con José Antonio Lodeiro Tito, que está aquí título, e foi no Marbella con él, a ver, que é un tío que sempre correu un montón en calquera cousa, e a correr e a aprender, e a verdad que igual que David, son xente que bueno, están sempre dispuestos a seguir aprendendo. Por tanto, que? Fases mecánicas para onde? Cal é a seguinte prova que quitas? Irei a ver se a Ramidas con Diego López. A verdade é que o Rally Sprint é unha modalidade que era visto, podemos decir que apostar a cabalo ganador? Sí, bueno, sí, a verdade que a modalidade tamén gusta, porque tamén, a ver, o do Rally Mix tenche que gustar tamén o tema da terra, sabes? O tema da terra tamén xe ten que gustar. Hai para toda como a montaña, e agora hai algún vai a tirar pedras, é algo que non comprendo. Subir e botar unha hora mirando ali arriba po aire, sabes? Dices, joder, pois o da montaña que non te explican, tens que dicir, pois non comprendo, pero como chama? O Rally Sprint? Sí, no, estamos falando dos da montaña. A xente da montaña hai que... Son escenario é o que é? Sí, son así, hai talos que queren así como son eles. E intentes entendelos, son así. Ir para ali, botan arriba o seu cuento, que fixaches, ali foi, esas cousas. E o do Rally Sprint, nada, pois, xa te digo, vou ir con Diego, porque... Pero vas de copiloto? No, estou facendo unhas cousas de mecánica, botándolle unha man, porque é un chaval que o merece moito, sabes? Un piloto novo merece moito, e por eso, botarlle unha man, porque quero que gústame como o seu pilotaxe como vai, e quero que bueno, que se lea nel como eu veixo. Puño as rodas antes de sair. Non te preocupes por eso, non te preocupes. Eu vexo como membro da escudería Sampaio traballo que non se ve, pero a verdade é que é impresionante. Sí, además... A presentación, leva o seu coche e non corre. Aquí leva o tema de vergulas todo. A verdade que sí, moi ben. É un chaval máis que o chamas e está disposto a botar chuma ao que queiras. Bueno, verlo eso nun rapar novo non é moi normal, e por eso me gusta botarlle unha man tamén. Oye, tú enseñas o que tú sabes, e eles despois tómano, proban, vale, sí, no... É verdad que sí, moi ben con él. Cando un lle pide palabras será por algo de experiencia ten, non? Home, sí, pero... Sí, eso dita moito de que ou as cousas, ou que xeres un pouco anticuado, é un pouco velliña. A verdad que sí, que xa vou vello, a verdad que isto colleume tarde, Pero vello con V ou con B, as dúas, non? No, con V, de viejo, abuelo, con B no, que eu teño espellos na casa. E nada, ahora íamos a botar yo a man de radios con a xente de Xani Romero, tanto a Punta como a Portas. Bueno, andar aí un pouco no medio das carreiras igual. Quieto, e a subir a estrada, que é ahora en agosto. Sí. Tócame outra vez ir para o autobús. Sí, non? Ali na presaída nos vemos. A coordinar os radios, justamente. Tócame coordinar os radios e falarei aí con Luis outra vez. Pois sin problema ningún. Sin problema ningún. A verdade é que xa sexa nunha fase ou sexa noutra, as carreiras unen, non pichis. Sí, é verdade que sí. Isto é verdade que non é capaz de deixalo, é verdade.
por unha maneira ou outra. Como estás a ver que está aí no desenrolo da prova? Pois a verdade que está moi ben. Amanhã entramos... Que contratempos están solventando, Sí, no, é máis soluciona moi pronto, se quedan tirados moi rápido, non se pode decir, home, habrá algún que lle queira quitar problema, vale, manches, pero non, eu penso que a organización un día, que non hai problema algún, van en tempo, eu penso que nesta manga na que máis coches tirados quedaron, pero bueno, eu dito, van en tempo, temos días tarde da noite, bueno, creo que antes das 9 da noite se acabar. Penso que eu teño moi pensado na escudería, vehículos, tiro, grúas... Sí, a verdade que sí. Perdese moi pouquinho tempo cando hai un contratempo. Mas teño os postos tamén en sitios estratégicos e móvense moi rápido, moi rápido. Pato, alguna preguntiña? Nada, que moitas gracias. De nada, Luis, de nada. Moitas gracias, sobre todo, pois, entrar na radio e, sobre todo, pois, ver que non abandonas isto, que fai un tempo dicías que ibas a abandonar todo, pero que vexo que ainda botando unha manga, sobre todo a xente nova, e iso dita moito de un. Home, é que a xente nova hai que axudala, sabes? Correcto. É o futuro, é o que ven por atrás. Justamente, gracias. Además, oye, no tema PSA que non entendemos un pouco, logo, por lo menos que siga, hai que ir, non quedarte con eso, que hai xente que gusta quedarse con eso, non, se non fago cho sobre nome, non. O que sabes hasta onde sabes, contalo, e nada máis. Exactamente, transmitilo, que é o máis importante. Exactamente, a túa experiencia e nada máis, o que nunca fago é, eu nunca monto con piloto, eu poño o coche, tal, pero nunca monto con eles. É algo que non... Sí, todo o setup, é nada máis. Se suele decir dos días. Sí, hai que os anglicismos, despois bótate tú por aí abaixo, que eu aí non me pilla. Bueno, pues gracias, unha aperta grande, Pichi. Gracias a vos, unha aperta tamén para ti. Vale. Que tempo irei ao estudio a facerche unha visita, levarche unha cerveza, polo menos. Bueno, pues sabes que aquí vamos a estar hasta as 9:30, ao remate. Vale. Venga. Levoche algo por aí fresco, home. Vale, perfecto. Chao. Bueno, pues quédanos aquí o dorsal número 91 a piques de tomar saída, que é o dorsal con ese Opel Corsa nas mans de Iván e Pilas, e tomou a anterior saída o dorsal 90 con ese Citroën Saxo, Citroën AX 04, e bueno, xa un resume, Alberto, de que deu esta terceira manga. Bueno, pois sobre todo penso que no que a agrupación un Overcross quedarnos con ese chaparrón que lle houve que meter tamén o treito despois de realizar dúas mangas, e iso, pois, sobre todo os primeiros que están aí na loita pola xeral, neste caso, pois tanto Sergio Fernández como incluso Pisco, o de Pisco me acaban tamén de enseñar un vídeo tamén hai pouco, que non puiden falar con el cando cheguei antes aquí ao seu boss. Foi un contratempo tamén que tuvo no salto, no rasante, fixolle unha volada e tuvo aí un contratempo, derivado deso, pois tamén foi o contratempo que tivo, pero bueno, sobre todo, pois tanto a Sergio, pois eses chaparróns, pois que lle afectaron, a verdade é que, bueno, fixose ben para chandar o terreo, e penso que, bueno, hai veces que chegados ese momento, pois poden se perxudicar, e foron, pois, as declaracións do mesmo, e despois, sobre todo, pois tamén, como non, eu penso que o traballo, sobre todo, do equipo de Javier Ramilo de Covas, que a verdade é que con ese contratempo en 4 minutos que lle fixeran o cambio de pastillas de freno e salir con esa tensión a este treito e tan solo perder pois 10 segundos, porque ao final en esta manga fixo un tempo de 8 minutos e 10 segundos e ao final están aí na loita, queda todo para a última manga, 7 segundos de diferencia, 3 pilotos, en o que é a clasificación xeral, as pensas estaremos, como non, despois dos perseguidores, neste caso pois tamén nos comentaba Darío Calviño, que a verdade que ve que viña co ritmo, pero tamén distintos contratempos pois foron tamén relegados.
traballando e a verdade é que, bueno, veremos o que dá de sí, pero máis emoción, pois penso que prácticamente imposible de cara a esta cuarta e última manga que poñerá o broche a esta cuarta edición do Rally Mix da Sidra, e despois, bueno, pois quedámonos tamén co repasiños que fomos facendo tanto da categoría de carrozados como as distintas agrupacións e que fomos comentando, non? Exactamente. Bueno, Alberto, grandioso traballo, como sempre. Xa sabes o que hai que facer para a cuarta manga. Exactamente, aí tómalle un refresco porque a cuarta manga pois vai ser unha cuarta manga bastante entretenida, Alberto. Sí, estaremos tamén a espera porque o noso compañeiro Luis de Barracuda Racing 360 vai tamén desplazarse ata aquí, ata o parque de traballo, parque pechado, que é onde entrarán tamén todas as monturas. Estaremos en colaboración con él e penso que vai a ser un final pois no cal temos todos os ingredientes. A verdade é que, bueno, en todas e cada unha das copas dos obxectivos que os pilotos teñen, eu penso que máis emocionante pois non pode estar, non? Exactamente, gracias Alberto, grandioso traballo. Hasta agora, compañeiro. Bueno, que decir, primeiro Javier Revilo, segundo Sergio Fernández, terceiro Pisco, cuarto Darío Calviño, quinto Antonio Viloria, sexto Ismael Neira, sétimo Miguel González, oitavo os irmáns Griles, ese primeiro carrozado, noveto Manuel Fernández e décimo Nicanor Rodríguez. Aquí o deixamos esta terceira manga, esperando con ansia a empezar esa cuarta manga donde finalizará esta cuarta edición do Rally Mix da Sidra da Estrada. ¿Ese es el cambio de armario? Pues bueno, estamos llegando al final ya de esta retransmisión. Hay como 2 o 3 coches. El compañero de Radio Estrada, pues nos desplazaremos a la llegada del parque cerrado, a la entrada del parque cerrado para recibir a los pilotos en cuanto a sus entrevistas y nos contarán cómo fue la jornada del día para ellos. O Corsa non quedou tirado? O Corsa, o último. Aquí non dixeron nada ainda. Ahora hasta que pase o... Me falta Vila, pero no sé si está en carrera o no. No son los tiempos. Agora non se leva como antes, antes se tiene un rato con unha caixa e iba para agora ter xente con unha persona. Sí, cando é como vai andando moito peor. Acabou. O Corsa non pasa? Aquí a xente móvil. No, eso é o problema. Bueno, parece que está esto terminado. Estaba viendo los tiempos. Joder, que está todo Dios moviéndose, eso significa que nada, que está parado. Pues nada, voy a moverme de sitio. Voy para el control de stop.
con ellos dicen Pues sí, están todos en meta, así que nada chicos, vamos a desplazarnos a la entrada de Parque Cerrado para daros las entrevistas. Así que nos vemos nada, en media horita escasa creo arrancaremos. Muchas gracias a todos por estar ahí. Cambiar de sitio, ¿no? Voy para entrada a parque. Quero pensar. ¿Para entrada? De parque. Claro, a de terra, ¿no? Sí, porque te dar para ver outra vez repetido esto. Aquí miñas cousas, cada un é un carro ahora. É máis que cago un dios, un moito eu tamén teño ganas. Salgo aí por baixo, que teña cargada a furgoneta aí atrás, e logo teño que entrar aí no tramo. Tens o coche aí no tramo? Teño, pero aquí pola carretera do medio. Teño que mirar ahora a forma de chegar a meta. Vamos a ver, a forma de chegar a meta... Porque a meta acaban en asfalto. A meta acaban en asfalto. A meta sí. Eles entran en un asfalto, fan unha reta, logo cantorcen á izquierda. No, torcen á izquierda para baixar para baixo, eles torcen á dereita e coñen meta. E logo fan á izquierda. Eles son os da tarde e torcen á dereita. E logo volven a torcer á izquierda para ir para baixo. Para ir para baixo. E ti queres salir ali? Eu quero salir a esa carretera. Pero para salir a esa carretera vale ter... Onde queres? Ou vas por tramo, ou se non... Vou ter que ir un cacho de tramo. Claro. Por onde queres? Onde queres? Pero ti, e agora se te coche aí abaixo... Eu teño aí na curva esa aí atrás. Ves por esta, ou se te deixan meter a favor del tramo, non tens que dar volta. Pero xa non entro aquí, entro aí abaixo, pois non ando tanto polo tramo. En total, aquí vas facer un kilómetro de máis. Non quero andar nas terras. Non quero andar nas terras. Pero onde sacar o pollero? El que quer ir para Falando non dá de orde. Claro, sí. E non sei que coste me entra a terra por atrás, pola porta de atrás. Non dá de orde, entra por lixo. E un sábado a miralo, cando chega a casa, tenho que meter a aspiradora dentro. Este se vai pola general, entra pola porta.